Bo día. Xa está, vale. Bo día, pois imos iniciar este pleno extraordinario de orzamentos. Ten a palabra o señor secretario. Buenos días a todos. Hablando día desta sesión extraordinaria do Concello Pleno, ten como único punto do orden do día o expediente para a aprobación dos orzamentos municipais para o exercicio 2017. Ten a palabra a señora concelleira de Facenda. Bueno, bos días a todos. Pois este proxecto de orzamento xeral do Concello de Larín está integrado polo do Concello que ascende a 14.568.822,45 euros e polo do Padorado de 480.500 euros, que se presentan nivelados e ingresos e gastos. Vou a facer así de forma breve un análise por capítulos. Entón, temos que no apartado de ingresos o capítulo 1, que representa o 32,79 do orzamento, ten unha baixada do 9,06% debido a IBI e a plusvalías, que despois analizarei posteriormente. O capítulo 2 de impostos indirectos, que ten un porcentaxe sobre o total de 1,04%, ten un incremento do 30,17%. O capítulo 3 de tasas, prezos públicos e outros ingresos representa sobre o total o 22,16 e no seu conxunto unha baixada do 8,83. No capítulo 4 de transferencias correntes, que representa sobre o total 37,01 e ten un incremento do 4,96, dado que deixamos de devolver a participación nos tributos do Estado. No capítulo 5 de ingresos patrimoniais, ten unha representación ínfima sobre o total do orzamento, 0,38%, ten unha baixada do 21,43%. Baixaron os depósitos bancarios porque o tipo de interés págase casi nada. E o capítulo 9 de pasivos financieros representa o 6,63% do total do orzamento e ten un incremento do 100%. É unha partida de 965.664, que é un préstamo para poder acollernos e beneficiarnos do DUSI. A análisis do máis significativo do que representan os ingresos, temos que no IBI de natureza urbana baixa o 13,23% por a reducción do 0,46 ao 0,4%, e tamén se nota a baixada en plusvalías. Podedes ver que se incrementa a taxa por retiradas de vehículos. Quero facer aquí un inciso, porque non é que se poña a funcionar a grúa, senón que se dota para esos casos urxentes no que está un coche nun vado ou no que hai que retirar un vehículo. Non é que en Lalín volvamos ter de grúa como saleu algunha vez. A taxa do servicio de aparcamento sofre unha baixada con respecto ao que se tiña establecido na compra do parking, porque se axusta á recaudación real do ano pasado. E outra partida significativa é o servicio de axuda no fogar, que incrementase un 25,81%, ya de multas por infraccións de ordenanzas, que ten un incremento do 12,5%. Entonces, vamos a analizar ahora o presuposto de gastos por capítulos e a representación sobre o total do orzamento. O capítulo 1 de gastos de persoal sufre un incremento pola aplicación do 1% e por os trienios, entonces representa o 32,47% do total do orzamento. O capítulo 2 de gastos en bens correntes e servicios incrementase un 47,49%, que despois vamos a desmenuzar, e o capítulo 3 de gastos financieros, que representa un 0,81% sobre o total do orzamento, ten unha baixada porque, dado que temos menos débeda, pagamos menos intereses. E o capítulo 4 de transferencias correntes ten un incremento do 5,79%, representa o 5,88%. O capítulo 6 de investimentos reais representa o 7,74% e mantense casi sin variación. O capítulo 7 de transferencias de capital representa o 0,32% e ten un incremento do 100%, é dicir, dótase este ano no capítulo 7 tanto a achega para o arranxo da igrexa de Vilatuxe como para o tema das bandas. E o capítulo 9 de pasivos financieros
representa o 5,28% do orzamento de gastos e ten unha baixada do 6,44% porque temos menos endebedamento. Analizando os gastos por partidas, temos que a Administración Xeral baixa un 31,79 porque estaba dotado nesta partida, non é que se reduzca, senón que estaba dotada aquí os combustibles e carburantes, e aquí axustouse aos distintos servicios nos que se está usando. A 132 de Seguridade e Orde Pública, aínda que ten un incremento, podese ver que no capítulo 2 ten unha baixada do 7,82 debido a que xa se dotou de vestiario, entonces deixouse unha partida máis baixiña nese sentido. Na 133 de Ordenación do Tráfico e do Estacionamento baixase o 87,38 porque afortunadamente xa terminamos de pagar o parking e sí que sigue estando dotada porque ten un custe de mantemento. Na 135 de Protección Civil, nada, hai unha baixada porque no tema de persoal, porque estaba por encima da media, entonces reaxustouse, bueno, 1,66 non é nada significativo. A adenda do convenio GES é un convenio de dotación do 2017, entonces pódese decir que se incrementou no 100%. O 136 de Servicio de Extinción de Incendios reaxústase, como vos decía antes, xa noutra partida polo do combustible carburante, entonces ten un incremento. Temos o convenio de motobomba e o convenio de prevención de incendios en vías municipais, que se dota íntegramente neste orzamento, 150 da Administración Xeral de Vivenda e Urbanismo, que incrementase un 2,06, e a 151 de Urbanismo, Planeamento, Xestión e Execución non incrementase nun 16,49. A 152,2 de Conservación e Rehabilitación de Edificación incrementase nun 100%. Isto era para poder facer frente á chega que ten que facer o Concello para poderse beneficiar do DUSI. O 153,1 de Acceso aos núcleos de poboación ten un incremento brutal do 1.493, e como representa tamén o que nós queremos investir en núcleos de poboación, e dentro desto tamén iría unha achega para DUSI. A 153,2 de pavimentos de vías públicas ten un incremento do 28,51 e a rede de sumidoiros do 2,08. A 161 de abastecemento domiciliario de auga ten unha reducción do 1,3, a recollida de residuos mantense, xestión de residuos tamén, limpieza viaria tamén, cementerios e servicios funerarios tamén ten un incremento no capítulo 2 de 3.000 euros. E o 165 de iluminación pública ten un incremento do 0,44, e si ben é certo que nas inversións reais hai un 104 de incremento porque hai que dotar para a reposición de farolas, que é moi necesario. A 171 de Parques e Xarins ten un incremento do 9,75. Nesta partida temos un grande incremento no capítulo 6 de investimentos reais para poder acometer a mellora enerxética dentro dos parques, entonces é unha proposta interesante. A 172,1 de protección contra a contaminación acústica tamén ten un incremento de 17,79, se ven dentro do capítulo 2 sí que hai un incremento do 199%. A 221 de outras prestacións económicos a favor do emprego mantense con unha pequeniña baixada, e a 231 acción social e asistencia social primaria síguese incrementando despois seguimos unha línea ascendente despois do incremento bestial que fixemos no orzamento 2016. A 231 de asistencia social primaria á inmigración tamén ten un incremento do 7,41. A 2.312 de asistencia social primaria mantense. A asistencia social primaria de atención de persoas dependentes, as 231,3, ten un incremento do 5,41, e 241 de fomento de emprego tamén sube un lixeiro incremento no 6,47,
Despois podese ver que a 241 e a 248 eran partidas que finalizan no orzamento 2016, entonces non se pode facer a comparativa con este exercicio. A 241.9 de Programa Integrado de Mocidade Activa dotase este ano, entonces ten un 100% de incremento. Ya a protección da salubridade pública mantense. A 320 da Administración Xeral de Educación é algo que remata co orzamento 2016, entonces non tería sentido facer a comparativa. E a 323 de Funcionamento de Centros Docentes sufre un incremento no capítulo 2 de gastos correntes e bens e servicios do 8,49. A 326 de Servicios Complementarios de Educación leva un incremento do 29,85 no capítulo 4 de transferencias correntes. A 332.1 de Bibliotecas e Arquivos ten unha baixada que ven xustificada no capítulo 2 porque o ano pasado destináronse 44.000 euros para amueblar e este ano dotase nada máis de 28.500. A 333 de Equipamentos Culturais e Museos ten un incremento significativo do 27,96 e en total se ven a maior subida no capítulo de gastos correntes e bens e servicios. A 344 de Promoción Cultural ten un incremento do 26,79. A 336 de Protección e Xestión do Patrimonio Histórico Artístico ten un incremento do 100% porque é unha partida que se dota, sería para facerlle fronte ás achegas municipais para poder executar o DUSI. A 337 de Instalacións de Ocupación de Tempo Libre ten un incremento do 3,16%. A súa subida máis significativa dentro do capítulo 6 de Investimentos Reais. Aí irían un plan de obras. A 338 Festas Populares e Festexos ten un lixeiro incremento. A 341 Promoción do Fomento do Deporte tamén ten un incremento do 4%. Dentro da súa subida máis significativa no capítulo 2. A 342 de Instalacións Deportivas ten un incremento do 22,19 e vai destinada a mantemento e conservación. Este incremento. A 419, outras actuacións en agricultura e gandería mantense semellante ao ano pasado. A 431 de feiras ten un incremento significativo do 89,48% porque en esta partida onde se encontra recollida a subvención ao centro comercial aberto e diversos programas do DUSI de apoio aos promotores locais. A 431.2 de Mercados de Abastos e Lonxas ten un incremento do 5,21 e a 432 de Ordenación e Promoción Turística ten un incremento do 18,33%. A 453 de Estradas tamén ten un incremento do 18,18%. É moi importante dotar o capítulo 6 porque necesitamos repoñer sinais. A 454 de Camiños Veciñais ten un incremento do 187%. Aquí vai destinado basicamente para o copio de Zahorra e outros materiais necesarios para a recuperación do noso rural. E a 459 de outras infraestructuras mantense inalterada. A Sociedade da Información tamén ten un incremento significativo do 100% porque é unha partida que se xera este ano para poder crear un Lalín Smart City e un goberno Open Data e unha administración electrónica, é dicir, serían todo partidas que irían englobadas dentro da achega ao DUSI. A 492 de Xestión do Coñecemento ten un incremento tamén do 100%, sería a achega municipal para podernos beneficiar do DUSI e habería aí varios proxectos digitais. A 912 de Órganos de Goberno ten unha baixada do 7%. A 920 da Administración Xeral pois ten unha subida do 9,96, é unha adaptación á necesidade que hai de dotar o capítulo 2 tendo en conta o gasto que se está acometendo na actualidade. A 923.1 de Xestión do Padrón Municipal de Habitantes mantense, a 931 de Política Económica e Fiscal tamén, a 932 de Sistema
do sistema tributario tamén. A 934 de xestión da débeda e de tesorería ten un incremento do 17,68. Sería moi interesante poder dotar a área de tesorería dun programa de recaudación, é dicir, aquí van investimentos reais en 20.000 euros e en gastos correntes uns 3.000, é dicir, isto iría dedicado exclusivamente a crear un sistema de recaudación para facilitar o pago aos cidadáns. E na 943 de transferencias a outras entidades locais ten un incremento do 8,06, é dicir, incrementamos a dotación ao padroado de 415.500 a 449.000. Trátase dun orzamento, despois de facervos esta comparativa que xa ni me facía descaso, ca maior baixada de impostos do Concello de Lalín. Temos que no apartado de ingresos hai a baixada significativa do IBI de 449.982,40 e de plusvalías de 100.000 euros. A taxa de distribución da auga disminúe en casi 20.000 euros en aplicación das tarifas actualizadas conforme ao IPC. En canto á taxa polo servicio de sumidores non hai repercusión, dado que a actualización do 0,1 veose paliada polo incremento de altas. Na taxa aplicable aos caixeiros prevese un incremento de 2.200 euros e o prezo público pola prestación de servicio de campamentos incrementase en 6.245 porque hai un incremento significativo de usuarios. Comentarvos que a regularización catastral non figura no apartado de ingresos porque non temos datos obxectivos que permitan incorporalo neste exercicio, porque a empresa que se encargou de facelo aínda non rematou, polo cal non temos un traballo e non está certificado, e non hai concellos limítrofes con características semellantes ao nosos que dispoñan deste dato, entonces por analoxía que poidéramos aplicar o noso orzamento. Se estes ingresos se produciran, incrementarían o superávit do 2017 que terían que ir destinados a amortizar débeda e senón xa teríamos que movernos dentro do orzamento xeral do Estado do 2018 para ver que nos deixan facer con el. No apartado de gasto, seguimos apostando fortemente polas políticas sociais, despois do récord de investimentos que se fixo neste eido no 2016, e síguese incrementando neste exercicio, e tamén pola recuperación do noso rural. A dinamización económica e social e a cultura son os outros dos alicerces nos que se asenta este proxecto de orzamentos. Temos que este proxecto de orzamentos que vos estamos a presentar cumpre co obxectivo da estabilidade, ca regra de gasto que está fixada en 11.103.819,20 e que se veu reducida pola baixada do IBI e das plusvalías. Entonces, se as plusvalías, que non era o que propoñíamos desde o Goberno, baixalas paulatinamente, non nos veríamos encorsetados tanto pola regla de gasto, porque sería a baixada co que nos permite o Estado ir incrementando este corsé que nos pon para que nos adaptemos nos gastos ordinarios. Cúmprese tamén co límite da deuda e co período medio de pago que está dentro do ordinario. Na liquidación do orzamento do 2016, tanto no apartado do orzamento da propia corporación como do organismo autónomo, cúmprese cas famosas reglas de estabilidade orzamentaria, ca regla de gasto, que estaba fixada en 11.806.160, que era o que vos decía, que sí que sobre unha reducción, por iso nos queríamos que as plusvalías foran paulatinamente, co límite da débeda e co PMP do Concello que estaba en 13,76 de menos 13,72 días e do padroado en menos 24,98 días. Axuntas a este dosier tamén a liquidación do 2015 e o avance do 2017. Podo dicirvos que pechamos o exercicio 2016 cun remanente de 3.6.566,75 e un superávit de 2.991.269,58 e o presuposto no capítulo de gastos contempla 420.120 euros do capítulo 4 destinados a subvencionar a entidades veciñais, culturais, recreativas ou deportivas que organizan actividades ou teñen fins que colaboran na prestación dos servicios municipais. O estado da débeda temos que pechouse o 2016 cunha débeda de 3.485.000 euros que se baixou significativamente a ardanza que tiñamos e temos unha previsión de peche de 2.726.755,57 para este ano
2017. En canto ao persoal, vemos que o capítulo de persoal incrementouse e está recollido o 1% das retribucións dos traballadores municipais en aplicación co disposto no proxecto da Lei de Presupostos Xerais do Estado e, ademais, ten que se crear unha praza de laboral fixo de arquitecto en cumprimento de unha sentencia de readmisión. Teño que facer aquí un inciso de corrección do anexo de personal que estaba dividido. As axudas dos custos dos funcionarios estarán establecido no Real Decreto 462/2002 no que estaba dividido en 4 grupos e só hai 3, é dicir, eliminaríase o grupo 4. A diferencia co orzamento entregado ao Partido Popular, porque, bueno, comentabades que estabades facendo unha comparativa entre este orzamento que estamos presentando e o borrador sobre o que empezamos a traballar, pois é que se adaptou á realidade de ingresos, porque temos xa unhas ingresos de plusvalías, entonces eso sí que figura a momento actual neste orzamento. Non se prevé nada da regularización catastral polo tema que vos explicaba antes de que non temos datos obxectivos para poder incorporar, e non se introduciron, que no borrador sí que estaba, as modificacións de crédito que se realizaron ao longo do 2017, salvo as transferencias de crédito, porque é un criterio da señora interventora no que dixo que lle resultaba moito máis operativo contablemente facelo así, entonces que sin aprobaría o orzamento con efectos como se fora un de xaneiro e despois se incorporarían xa esas modificacións de crédito para quedar este é un orzamento cadrado no que están incorporados tamén os acordos de pleno que resultan executivos. Temos informe do secretario favorable nese sentido de que cumplimos cos acordos plenarios. Pola miña banda, nada máis. Gracias pola vosa atención. Señor Cruz, adiante. En un pleno de orzamentos. Bueno, como vostede vexa, Partido Popular, non sei quen fala. Vou facer uso da palabra eu. Normalmente nos plenos, hasta ahora, dábasenos a palabra a nós e despois ao concelleiro nun escrito. Neste caso non sei por que se lle dá a primeira palabra ao concelleiro nun escrito. A min que conste que me dá exactamente igual, pero quero dicir que é cando menos significativo. Ben, eu antes de nada... Non é certo, pero ánimo. Vale. Como vostede queira. En primeiro lugar, eu quero comenzar, como é un pleno monográfico, pois tratarei de non estenderme demasiado, pero sí quero puntualizar unha serie de cousas. En primeiro lugar, quero facer mención á convocatoria deste pleno extraordinario, convocado só 48 horas antes do pleno ordinario. Eu estimo, é unha estimación particular, pero que, lóxicamente, quen a pode interpretar é o secretario da Corporación, non eu, pero eu entendo que non hai motivación suficiente para este pleno. É certo que se pode convocar un pleno extraordinario, o artigo 78.2 do ROF permite convocalo ao alcalde ou a unha parte dos concelleiros. O alcalde ten esa facultade, polo tanto está ben convocado, pero cando se convoca, polo menos, hai que poñerlle unha motivación. Hai que lle poñer unha motivación que parezca seria, inda que non a creamos, que non a quereríamos, pois que parezca seria. A 2 días vista está o pleno ordinario. Eu podo entender un pleno extraordinario, pois, bueno, nas 3 semanas seguintes ao pleno ordinario, por razóns obvias, porque ao mellor un pleno dos orzamentos, pois o adelantas 15 días, ou inda que sexa unha semana, bueno, está xustificado. E se é máis dunha semana ou máis de 15 días, aínda máis. Neste caso, creo que non está suficientemente razonado, salvo que haxa outros intereses. Eu creo que a convocatoria extraordinaria non está suficientemente motivada. Creo que se impugnáramos vía recurso de reposición esta convocatoria pedindo a súa supresión cautelar, sería un estudio que lle tocaría facer ao secretario, pero non quero metelo nese apreto, porque ao fin e ao cabo o resultado final pois non cambia, porque nós, por parte do noso partido, damos estado todos, polo tanto non vemos coartados para nada os nosos dereitos, pero en todo caso a min pareceme un abuso de poder convocar este pleno a 48 horas do pleno ordinario.
inda que pudiese meter co pleno ordinario, e se quere facer un pleno monográfico sobre os presupostos, non hai problema, pero fagas o mismo día do ordinario, inda que sexan plenos distintos, chegando a un acordo cas demás forzas políticas. Ben, aclarado ou dito esa a miña apreciación sobre este pleno extraordinario que se convocou a solo 2 días, eu dicirlles que eu pido que na miña intervención, que sea posible que non haxa interrupcións, como pasou con Teresa Varela, que non a interrompeu ninguén, e que o que vou dicir é probable que non lles guste ao goberno. Bueno, non é probable, estou completamente convencido de que non lles vai gustar ao goberno. Eso quere decir que no eido persoal, nada, ningún problema con vostedes, no eido político, lóxicamente, cada un defende os seus postulados. Entón, eu o que pido é que non se interpreten se eu fago unha afirmación como algo persoal. Eu, cando digo que nos presupostos nos minten, pois non digo que Teresa Varela minta. Eu digo que os catro grupos que forman o goberno pois non nos están contando toda a verdade. Eso non significa que eu acuse a Teresa Varela de mentireira, ni moito menos. Saben vostedes diferenciar perfectamente esa parcela, polo tanto, eu que vaya por diante que as afirmacións que vou facer aquí en absoluto teñen nada que ver co eido persoal, pero nada. Sí que no eido político sí que estou convencido, así me reafirmo nelas, como tamén vostedes, cando lles toque o turno para contradecir o que eu digo, pois farán o mesmo, e a min tampouco me vai parecer mal nese sentido. Eu non quero entrar, concelleira, nun baile de cifras lioso de entender, por outra parte, que é normal, así son os orzamentos todos, e nós algún fixémolo. As persoas que non coñecen como é o mecanismo dos orzamentos, pois pode parecer máis farragoso da conta. Eu que vou intentar é dar unhas cuantas pinceladas sin estenderme moito, a ver se o dou feito nun cuarto de hora, sin estenderme moito, para que as persoas que nos escoitan e máis para que as persoas que estamos aquí poidamos entender o que nos queremos decir dende o Partido Popular. Centrándome nos orzamentos propiamente ditos, eu vexo que estes días que nos piden responsabilidade, nós tamén pedimos responsabilidade ao goberno. Vostedes teñen toda a legitimación para pedir responsabilidade a nós, pero nós temos tanta ou máis para pedirlle a vostedes porque son os que gobernan, nós non, vostedes son os que gobernan. Eu considero que estes orzamentos son irresponsables e son uns orzamentos dun goberno que non é moi capaz de gobernar. Primeiro, polo retraso co que se presenta. En 25 anos, en Lalín nunca se presentaron uns orzamentos no mes de maio. Vannos decir, lóxicamente, que intentaron negocialos connosco e por eso se atrasaron. Eu recórdolle que falamos a finales de outono da posibilidade de sentarnos a ver o orzamento. Ben, pois falamos a finales do outono de que en 15 días ou 20 como moito que íbamos a ter un borrador dos orzamentos. Ese borrador que se nos ofreceu a finales do outono doúsenos en abril. Presentaron os primeiros orzamentos que eran, desde o noso punto de vista, o 80% máis ou menos idénticos aos do ano 16, é dicir, non hai unha novedade tan importante como para retrasalos tanto. Non entendo eu que se un orzamento que é o 80% idéntico ao do ano 16 tiña que ter tanto retraso. Entendemos que é unha fotocopia do que fixeron no ano 16, perdón, o que pasou no ano 16, e, polo tanto, se é unha fotocopia e o presentan agora, porque non o fixeron en tempo e forma, desde logo, tirían moito tempo adiantado. Eu creo que o houberan adiantado, pois, facendo o mesmo que agora, ou houberan adiantado exactamente, pois, medio ano. Ademais, resulta, para máis inri, que un mes despois do borrador que nos deron vostedes a nós, o borrador cambia significativamente con respecto ao que xo temos. A concelleira xa quixo máis ou menos escudarse dicindo por que cambiaba, pero nós non o queremos, porque a mí non me parece normal que se vostedes nos dicen nunha negociación que podíamos negociar unhas cantidades, que esas cantidades se vexan mermadas polo que se ve no documento que nos presentan, pois en moito máis da mitade. Polo tanto, que é o que nos habían entregado? Habíannos entregado un documento que non se tiña en pé e que vostedes non crían nel, porque logo cando ese documento, cando nós non entramos a negociar e vostedes elaboran o orzamento definitivamente, realmente, pois nós vemos que
o esqueleto que nos deron a nós difire moitísimo desto, o cal, unha vez máis, decimos nós que suerte tuvemos non nos haber metido no charco porque volveríanos a enganar, porque cada vez que pastamos algo con ustedes, xa que piden responsabilidade, eu acuso a vostedes de irresponsables, porque se vostedes pactan unha cousa con alguén, hai que cumplila. E se non se cumpre, hai que explicar polo qué, hai que explicarlo moi ben. E non habría ningún tipo de problema, porque hai cousas que se pactan, que logo non se poden cumplir, pero se dá unha explicación convincente, non hai ningún tipo de problema. O problema é cando a explicación non é convincente e aparece aí, porque eu entendo que se vostedes non necesitaran de nós para aprobar este orzamento, teñen unha solución, ou negociar connosco para quitalo pola vía ordinaria, poden negociar connosco ou co concelleiro nun escrito, nada máis. Eu que lles pide que se negocian con alguén, ou co Partido Popular ou co concelleiro nun escrito, que sexan serios. E se son serios terán moitas máis ventaxas que desventaxas. Eu tamén acuso ou afirmo que estes orzamentos son unha mentira. E vou dicir porque son unha mentira. Nin o Concello, como se encheron de afirmar os 4 grupos que conforman o goberno, estaba en quebra, nada máis lexo da realidade, porque iso demostra a situación actual do Concello, que é a consecuencia do que vostedes herdaron. Porque vostedes poden dicir que fixeron unha brillante xestión. Os números están aí, O que é medible non é opinable, por lo tanto, pódese comprobar. Por lo tanto, vostedes herdaron un Concello cunha saúde económica inmediable, que vostedes denostaron hasta a saciedade e hasta convencer a moitos veciños que se deixaron convencer por inxenos de que o Concello estaba en quiebra. O Concello de Lalín sempre foi un Concello moi saneado. Nin o Concello, señora concelleira, ia quebrar, nin os impostos que se abordaron o iban deixar ao borde do abismo. O IBI deixarno para 2017 no 0,4. Tal é como tiñamos nós cando nos marchamos. Por moito que digan e que lle den a volta a tortilla, sí, tal é como tiñamos nós cando nos marchamos. Despois, o ano pasado, nos intentamos que fora o 0,4. Vostedes dixeronnos que non, e puxeron o 0,46, porque dixeron que non se daba sostido. A baixada das plusvalías, vostedes, cando nos a propuxemos este ano, acusáronnos de que, por certo, despois de habelo criticado, sobre todo o Partido Socialista, hasta a saciedade en campaña electoral, dicindo que as plusvalías que eran tremendamente inxustas, a prova é que as plusvalías moi xustas non deben ser cando están en tela de xuicio nestes momentos, e moitos concellos van ter un problema, polo tanto, o feito de que nós houbéramos proposto non cobralas, creo que poden ter beneficios importantes para o Concello de Lalín, porque moitos concellos van ter que devolver esas plusvalías se a xusticia sigue polo mesmo camiño que está ahora mesmo fallando, sobre todo unha vez que Europa se pronunciou sobre as plusvalías. Por lo tanto, despois de haber criticado esta sociedade, dicíannos, cando votaron en contra do que nos propuxemos, que iso iba a supoñer inestabilidade. E afirmaron aquí neste mesmo pleno que iso iba a supoñer inestabilidade. O documento que nos traen aquí deixa ben claro que non supón para nada inestabilidade. Por lo tanto, alguén mentía. Nos dicíamos que non iba a supoñer inestabilidade. Vostedes decían que sí. Hoxe traen aquí un documento que vostedes mesmos enmendanse a plana vostedes mesmos e dicen que non vai haber inestabilidade a pesar de no ano deste ano non cobrar as plusvalías. Por lo tanto, eu quero que quede claro que o IBI, cando nos marchamos, estaba no 0,4, o ano seguinte vostedes puxeron no 0,46 e agora, no ano deste ano, baixarno ao 0,4 porque sabían que nós íbamos a volver a propoñer. E como non son tontos, políticamente falando, pois como sabían que non tiñan a maioría, pois por eso propuxeron vostedes o 0,4. É dicir, nunha palabra, fixeron da necesidade de virtude. E eu iso non lle reprocho. É unha estrategia política e pareceme ben. É dicir, vostedes venderon que baixaban do 0,46 ao 0,4 porque sabían que nós íbamos vir ca mesma teima do ano pasado, onde propuxemos o 0,4 e nos dixeron que non. A diferencia era sustancial. Neste caso non tiñan maioría para respaldar ese 0,46. Se non eu estou plenamente convencido de que non o baixarían. Eu creo que non o baixarían. O mellor equivócome, pero digo eu. Por lo tanto, para falar con respecto ao IBI e as plusvalías e aos seus idas e vidas. Quitar as plusvalías non supuxo para nada inestabilidade. Non aparece tamén en ningún sitio o famoso €1.000.000 que monopolizou un pleno aquí dicindo que regular o persoal no ano deste ano que nos íbamos ver pequenos porque regularizar o persoal iba a costar €1.000.000. Aí está o documento e o que vostedes afirmaron
neste mesmo sitio que hoxe estamos. Falso é tamén porque as baixadas que se producen lonxe da realidade, vostedes afirman que a recaudación da regularización do catastro pois non se vai a producir. Eu non sei se na súa totalidade, pero asegurolles que unha parte sí. E asegurolles que van ingresar máis do que vostedes poñen no documento. Non teña ninguna dúbida. Asegurollo, estou disposto a afirmar que podo me equivocar porque eu non son adiviño, pero pola miña experiencia eu podo afirmar que eu creo que a recaudación por IBI vai ser razonablemente superior, se non moi superior, a que vostedes consignan. Que ocorre? A vostedes convenlle ese tipo de estrategia. E máis, tamén a facíamos nós. Poñer menos do que se contaba recaudar para que logo, cando chegaran eses remanentes, pudera ir a eses vasos comunicantes, a esas partidas que sempre son políticamente difíciles de xustificar nun orzamento e que despois podense tapar. Falo de partidas como propaganda, etc. Esas partidas que no orzamento levan un orzamento inicial X e logo, cando se ve a liquidación, subeu moito, é porque precisamente como hai unhos remanentes, algunhas partidas, algúns remanentes, cando queremos utilizalo en obras si ten que vir a pleno, en obras financieramente sostibles, pero cando non teñen que vir a pleno, vostedes eses vasos comunicantes poden nos manipular e, lóxicamente, poden subsanar esas partidas deficitarias. Tamén o facíamos nós, pero eu quero lle dicir que esa é a técnica de poñer que van a recibir menos ingresos. De todas maneiras, mire, xa fai alá casi medio ano, cando se faga a liquidación do ano 17, veremos os ingresos que houve do IBI e os que non. O mellor teñen razón vostedes e o mellor temos razón nós. Que ocorre? Se temos razón nós, non nos acusen a nós precisamente de ser os que torpedeamos os acordos, sino que máis ben todo o contrario. Por lo tanto, eu creo que estes presupostos podemos acusalos, como eu digo, de que nos intentan engañar unha vez máis, porque non sei a que se debe esa manía de decir unha cousa, sabendo vostedes, porque eu creo que o saben no fondo, porque vostedes cando afirman aquí que as pluralías que lle vai destabilizar o presuposto, sabían perfectamente que non. Eu non son tan loco para propoñer desde o noso grupo unha baixada das pluralías se sei que se vai producir inestabilidade, pero agora cando botan números ven que dan cadrado, polo tanto, sexan xustos. Son uns orzamentos tamén do engano. E por que son uns orzamentos do engano? Porque son uns orzamentos, desde o noso punto de vista, e iso é opinable, por suposto, para a conveniencia das 4 forzas que gobernan. Si a pouco que olles, a pouco que lle botes unha pasada ás follas que compoñen este sempre denso presuposto de la LIN, comprobas que isto é un reparto de cromos para manter en pé o cuatripartito. Cada un ca forza que ten. Iso sí, tamén é significativo ver a forza que ten cada un. Vese perfectamente, entre líneas, a forza que ten cada pata do goberno. Sin lugar a dudas. Pretenden única e exclusivamente, desde o noso punto de vista, e unha apreciación, garantir que as contas que lle den para este mandato, é dicir, para este orzamento deste ano e máis para o ano que ven, por lo tanto, é o que queda de mandato, por lo tanto, pretenden manter vivas unhas contas donde cada un arrimallás coa súa sardiña, fixeron un reparto de intereses e non como grupo, porque os intereses dun grupo de goberno tiñan que ser o interese do goberno, non. Aí cada un define moi ben a súa parcela e cada un ara na súa finca, inda que todas as fincas se xunten como nunha concentración parcelaria para poder despois vendelas como un todo un. Pero coser eso é difícil, porque eso non é todo un. Ese é un cúmulo de intereses das distintas formacións que compoñen o grupo municipal de goberno. Digo que tamén afirmo que son orzamentos minoritarios porque eu creo que estes orzamentos reflicten unha parte do que pensan uns veciños. Vostedes sempre falan de gobernar para o povo. Bueno, pois aquí eu creo que se equivocan porque creo que hai certos temas que tiñan que coller. Logo despois intentaremos desmiuzalo unha vez que nos conteste a concelleira e explicaremos porque entendemos que son minoritarios e porque entendemos que desde o meu punto de vista, desde o noso punto de vista, reflicten só a vontade dunha parte da corporación
e, polo tanto, do pobo ao que representamos. É certo que a vostedes gustalle moito o despotismo ilustrado, todo para el pueblo, pero sin el pueblo, póñense como adalícer da democracia, a democracia elevada a un grado máximo, a democracia elevado a suprema posibilidade e logo tamén a transparencia. E resulta que iso é o que predican, pero no fondo vostedes funcionan como despotismo ilustrado. Todo para o pueblo, pero sin o povo. Son uns orzamentos tamén de falta de lealtade e nos incumprimentos. Vostedes non terían ningún problema connosco, me refiro ao Partido Popular, se cumpriran o que acordamos. Ningún problema. Podría haber algunha pequena fisura, pero non tería ningún problema. Pero nós entendemos que vostedes non son leales connosco. Non son leales connosco e incumplen o que acordamos. Nestes orzamentos, vou dicir porque son desleales, porque non se recolle ni un só dos acordos aprobados pola corporación maioritariamente. En algún caso, mesmo por unanimidade, porque eu entendo que algún acordo aprobámoslo solo cos votos do Partido Popular e do concelleiro non escrito. Pero moitos foron aprobados por unanimidade. E tampouco recollen os que aprobaron por unanimidade. É dicir, os que votaron vostedes a favor tampouco recollen. Depuradora de Vilatuxa e Prado, Pontes de Cristimil e Votos, melloras no pabellón municipal, a posta en marcha da UNED, que non vai nin un can, nin se lle espera, a pesar de que hai un acordo que si dictamina que a ver se puñera en marcha no curso que ven, investimento no número de empresas, a partida de 60.000 euros para a ED, para potenciar o comercio, pois poñen 35, claro, despois van decir que xa suplementarán. Sí, pero conforme suplementan outras cousas, por que non suplementan outras cousas? Porque non lles convén, porque suplementar a partida da ED ten trampa, porque vostedes se traen aquí para suplementar os 35.000 euros que poñen no orzamento hasta os 60.000, saben que lle imos votar a favor. Está acordado así co presidente da ED, para que teña ese dato. Vale, pero permítame dicirlle, saben que lle imos votar a favor. Sin embargo, saben vostedes que se pretenden incrementar outra partida, pois podemos lle votar en contra. Entón, que fan? Salvan esas partidas que vostedes queren blindar nos orzamentos que aprobarán por unha vía ou por outra, e salvan as partidas que vostedes queren blindar e deixan as outras que saben que se as traen aquí e así imos votar a favor. Eso non é leal. E, polo tanto, como pensan que nós somos máis burros da conta, moi listos non seremos, pero tamén non tocamos a misa cunha manta. Nós aínda sabemos repenicar e non repenicar estar na misa ao mesmo tempo, pero unha cousa ou outra dámola feito perfectamente. A parte da consignación do tema do comercio, varias pistas do rural que presumían de que iban facer ventos e moreas polo rural. A min díganme cantas pistas fixeron novas, de nova creación, non manter as que hai, bachealas ou botarlle unha capa de aglomerado algunha que este moi deteriorada. Non, díganme pistas novas. Creo que se contan cos dedos dunha mão. Creo que nunca tan poucas se fixeron en todo o período democrático. Ou porque non dicilo do caltariado integral que se aprobou aquí en Votos e en Cadrón, etcétera, etcétera. Non vou mencionar máis por decir que son uns orzamentos faltos de lealtade connosco porque non nos queren meter nin a sal, non nos queren dar nin a sal. Entón, eu entendo que, aínda que non puxeran todos, de todos os acordos que hai tomados aquí, como digo, incluso os que votaran vostedes a favor, polo menos debíanos contemplar. É a nosa opinión. Son uns orzamentos... Señor Crespo, pois estou medindo un pouco as intervencións de todos, dolle 5 minutos máis, se lle parece, no primeiro turno. Se lle parece, de acordo? Se quere máis non hai problema, pero digo... 5 minutos non me chega, eu prefiro esta intervención máis densa porque é a primeira. Vamos a ver, dixo 15... Eu vou ser flexible, non teño problema, vale, de acordo, pero... É un pleno que ten un punto no orden do día. O Grupo Popular temos 10 concelleiros. Creo que me tocarán máis de 15 minutos, non digo eu. Bueno, os 15 minutos o dixo vostede. Eu vou intentar abreviar todo o que poida. Veña, gracias. Son os orzamentos da manipulación, pola súa diferencia entre os orzamentos que nos deron a nós, entre o borrador que nos deron a nós, para negociar e o que agora presentan. Por lo tanto, nós aí sentimos tamén que poderían ser máis serios. Deberían explicar como un mes despois os orzamentos se poden variar tanto. Un mes despois, porque eu non digo tanto, porque se fora a decir un borrador que nos deron un outono, pero un mes despois que varían tanto, daremoslle máis datos que os van deixar retratados, pero que, lóxicamente, deixareino para a segunda intervención. Non nos parece normal, precisamente, que pensen que nós, porque xa non nos fiábamos, e agora decimos que suerte tuvemos non picar. Nos... A ver, eu doulle o tempo que quera, pero se repite os mesmos argumentos 5 veces, eu creo que é un pouco absurdo.
Ten o tempo que queira, de verdad, pero, por favor, que se repite os mesmos argumentos 20 veces, cada un ten o seu estilo, é respetable. De acordo, continue, por favor, e pregolle disculpas pola interrupción. Vale. Como lle digo, nos desconfiamos de vostedes porque non nos deron nestes 2 anos nin un só motivo de podernos fiar. Se nos deran un só motivo, como dice o Evanxeo, que moitos de vostedes coñecen á perfección, outros non tanto, pero moitos coñecen á perfección, se houbera un solo xusto neste pobo, cando había aquelas destruccións, que aquel dios vengativo do Antigo Testamento que destruía un pobo porque había moitos pecadores, acordado de Sodoma e Gomorra, pois dicía, se houbera un só xusto, pois non se houbera un só cumprimento, algún detalle que tiveran con nós, un só. Cando diga algún detalle, faga algún detalle potente, non unha tontería de dicirnos isto ou aquilo, non. Se houbera un só detalle que nós nos pudéramos fiar, podíamos aínda agarrarnos a él como un cabo ardente. Son orzamentos irreais, recollen partidas que vostedes mesmo dixeron que non van a executar, e que moitos deles executaránse no ano 18 e no ano 19. Se lle sacamos o DUSI, que, por certo, que nunca se nos reconoceu por parte do concelleiro socialista que o deixáramos encamiñado, se lle sacamos o DUSI, vostedes, por certo, que no seu momento criticaron ben, a táboa inversa destes orzamentos reduciríanse a 160.000 euros en pequenas partidas. Estes orzamentos volven a ser unha gran mentira porque contemplan unha manchea de proxectos no eido dos investimentos que saben que, como digo, non se executarán. Presentan ingresos directos totalmente distintos dos que van resultar ao final do ano. E verémolo. Se vostedes presumían de que iba a ser unha oportunidade o seu mandato para o rural, nós nunca vimos unha condena máis grande para o rural que estes orzamentos, xa que as partidas que aparecen son meramente xenéricas. O calificativo que vostedes identifican habitualmente con ausencia de investimentos, nós chamámoslle o que vostedes meten no rural de momento, ao mellor sorpréndenos, é exclusivamente chapa e pintura. Vostedes gustalle moito chapa e pintura, tanto no casco como no rural. Bueno, é unha forma de facer un populismo barato, pero sigan ca chapa e pintura, pero ao final xa verán cando pasen uns 4 anos como se vai notar que a chapa e pintura está ben, pero non debe ser exclusivamente chapa e pintura. Estes presupostos confirman o fracaso e esgotamento deste goberno, que semella máis andar perdido en proxectos conceptuais, etéreos, e sobre todo queren nos vestir de modernos, pero que desbota cartos en cuestións nada produtivas e concretas que podían redundar nunha mellora competitiva dos nosos veciños e que logo os gastan no que queren. Poño como exemplo o despilfarro de gastar no que vai a ocurrir para saber que é o que se pode facer ca piscina vella, que é un despilfarro pequeno, pero é un despilfarro significativo onde vostedes meten os cartos. Querelle facerlle varias consideracións máis e incidir noutras que reforzan a idea de que son un goberno que nos minte, que nos manipula e que só lle interesan vostedes mesmos, non lle interesan os veciños. Ten exactamente 2 minutos. Gracias. Vale. Vostede, cando estima oportuno, quíteme a palabra ala, pero non me diga. Non, me estou dicindo hai 10 minutos. Vale. Se vai poder falar 3 veces se quere, o sea que non é problema, vale. É por dar un pouco de agilidade ao debate. Vai poder falar o que queira do pleno, o sea que o que queira. Vostede, cando estime oportuno, quíteme a palabra. Pero non lle ten quero... toda dereito do mundo. Pero eu non lle quero quitar a Eu palabra. vou falar o que me parezca a min razonable. Vale? Se vostede estima que non debo falar, retírame a palabra e Santas Pascuas, xa está. Eu vou ser respetuoso, non se preocupe que non vou montar unha algarada porque vostede me retira a palabra. Pero que non lle quero retirar ninguna palabra. Bueno, pois entón déixeme falar. Veña, continúo. Os comentarios de moitos dos concelleiros proban que estes orzamentos son dun goberno oportunista que quere nos tomar o pelo e que levar un concello como este de primeira categoría ten a súa dificultade, que vostedes están se dando conta agora. Pensan que vivimos noutra época, xusto do que nos acusaban a nós. Lembrolle que no ano 2015, no debate dos orzamentos, vostedes rexeitaron a nosa proposta do IBI. Lembrolles que o xeito que vostedes querían eliminar as pluralías antes, cando empezou esta legislatura,
era razonablemente distinta do que resultou ao final. Preséntanos unha liquidación do ano 2016 que ven sendo como elevar a público a súa incapacidade para xestionar e que imos ir dibullando para que non quede agochado neste pleno de orzamentos que quedaría tapado e que ten, desde logo, moita miga, porque unha gran parte dela vese reflexado aí. Vese reflexado que se sacan concursos tarde, mal e arrastro, unha gran parte deles, e ás veces concursos significativos. E logo vese que, precisamente por culpa de non saber xestionar e de sacar eses concursos tarde, mal e nunca, paralízanse cousas como no tema dos xardís, paralízanse cousas como nos temas de compras de Zahorra, e pérdense subvencións que vostedes nos dixeron no último pleno que había perdido 2 da Xunta. Eu asegurolles, agora xa lle podo asegurar, que perderon moitas máis. E non se preocupe, que lle direi ao seu debido tempo. Non perderon as 2 que nos dixeron. Nos preguntamos por escrito. E vostedes contestaron que habían perdido 2 subvencións. Unha de 1.000 e pico de euros e outra de 5.000. Eu lles direi as que perderon. E con que non espabilen as que van perder. Porque xestionar é algo máis que colgar unha foto no Facebook ou é algo máis que estar no niño quietos. Tomen nota, si queren. Moitas gracias, señor Crespo. Tomen nota, si queren. Nós non queremos ser irresponsables. Dixen moitas gracias. Retírame a palabra, Antón. Sí. Retírame a palabra. A ver, hombre, doi un minuto máis, por favor. Bueno, pois entón vamos a recorrer o pleno. Vou a facer unha... Pero non está dicindo que non vai montar ninguna algarada tal. A ver, se vostede non me deixa falar, eu recurro o pleno. Fale. Vostede puxe algún tempo a Teresa? Veña, somos cando queiran facemos un regulamento, mire, cando queiran facemos un regulamento interno. Perdóneme, hai un regulamento interno que non conta po pleno dos orzamentos, vale? E así está recollido, se mal non recordo. O pleno dos orzamentos é un pleno distinto. Señor Crespo, fale, adiante. Home, eu creo que o presuposto, o orzamento do Concello de Lalín non lle dedicar nin siquiera pois unha hora, pareceme cando menos pouco. Mire, un proxecto de lei, dunha sola lei, tarda aproximadamente un día nas Cortes, o debate. Home, eu non digo que vamos alá, pero permítanme que unha hora polo menos que tarde. E as intervencións dos grupos políticos. Dixo 15 minutos, hora de unha hora. Vale. Pois empece dicindo unha hora e xa está. Antes dixo 15 minutos. Ou estou inventando eu. Adiante. Non, pero equivoqueime porque me enrollei. Pois agradezco que diga que se equivocara. Veña, adiante. Moi ben. Pois non me agradezca nada. Porque, dicíalle, mire, nós non queremos ser responsables de apoiar os orzamentos que veñen aquí porque refliten incapacidade. Non queremos ser cómplices das cuestións que colocan a Lalín en titulares de prensa sacándolle os colores ao membro do goberno, especialmente ao alcalde. Non podemos ser os que manteñamos a un goberno que só pensa en silenciar o que non lle convén e critica a aqueles que pensan distinto deles. Non queremos ser nós quen lle demos vida a quen condena o rural e que di xusto o contrario. Tomen nota de o que fixeron no rural que as súas políticas nestes 2 anos. O PP de Lalín queremos ser responsables cos veciños. E demostrámoslo con claridade durante toda a democracia. A nosa man tendida sempre para negociar aquelas cuestións que vostedes entendan que son importantes para Lalín e que nos chamen. Pero, ollo, sin que nos tomen o pelo. Porque nós o que non queremos é que nos tomen o pelo. E ás veces vemos que canto máis vai pasando, máis nos consideran que non sabemos por onde andamos. E mire, nós creo que sabemos lo suficientemente. Faga, se non teñen a maioría suficiente, faga como fan outros. Aquí teñen 2 opcións. Ou negociar co PP, ou negociar co concelleiro nun escrito, ou ir a unha moción de confianza. Fagan o que estimen oportuno, pero, desde logo, non teñen por que esperar tanto. Lembrolles que a responsabilidade que nos piden a nós pedimos ya exactamente igual ao grupo de goberno. Vostedes incumplen estes acordos sistemáticamente. Estes orzamentos non respetan a vontade do povo de Lalín. É unha vergoña que esas palabras que utilizan vostedes sempre de democracia e de transparencia ocurra xusto o contrario. Non vexamos transparencia por ninguna parte e non vexamos democracia por ninguna parte. Vostedes dixeron no ano 16, e remato,
señor alcalde. Dixeron no año 16 que tiñan os mellores orzamentos. Continúen con eles. Se no ano 16 tiñan os mellores orzamentos da historia, continúen con eles. Nos consideramos que esos orzamentos son pésimos, sabémolo nós, e sábeno vostedes, e esperemos que o sepa o povo de Lalín, que para gobernar e para facer uns orzamentos hai que ter os pés na terra. Eu creo que estes orzamentos son sencillamente non mellorables, son un despropósito. Moitas gracias. Moitas gracias. Só aclarar unha cousa, como recollen as actas do pleno, en numerosas ocasións se lle pasou en primeiro lugar a palabra ao concelleiro non escrito e dixo que iba a escoitar o que decía primeiro o Grupo Popular. E como sabe a prensa tamén, porque o temos comentado moitas veces. Co cal, o que di non é certo. Segundo, antes de pasar ya a palabra ao concelleiro Vilariño, non quiso falar no primeiro turno. Antes de falar ao concelleiro Vilariño, decir que teño a impresión de que este discurso que eu respeto e que me parece absolutamente legítimo por parte do señor Crespo Iglesias que o fixo esta mañá vindo no avión. Digo pola contundencia das cifras. Señor Vilariño, adiante. Bueno, sí, estamos de acordo. E, por certo, nas competencias do alcalde está a convocar un pleno extraordinario, como moi ben dixo vostede. Señor Vilariño, adiante. O volo dura 50 minutos. Bueno, eu vou pedir vez, entón vou dicir que vou falar unha hora e media. Digo que o volo dura 50 minutos. Claro, pero digo, eu vou dicir que vou falar unha hora e media, seguro-me en saúde. Bueno, eu sobre todo nada, darlle a benvida aí a Marisa, que me alegro moito que... Pero dixen algo da súa intervención. No, eu digo que usted dixo 15 minutos. 45 minutos. A ver. Vostede empezou dicindo 15 minutos non sei o que falou, eu non lle dixen nada o que falara. Eu digo, para agardarme as espaldas, digo unha hora e media, depois xa a ver o que vai. Agardo que bastante menos. No, en todo caso, darlle aí unha alegría este pleno ver a Marisa que... Onde está? Non está. Bueno, pois alégrome da súa presencia, porque iso significa que está de alta, que está ben. Por lo tanto, unha alegría ter aquí. En todo caso... De verdade, agardo da súa segunda intervención que falemos dos orzamentos. A intervención do Partido Popular é unha intervención que abaixamos de Google e poñemos Concello de Extremadura e ali nos salta, non? Bueno, pois está ben, non? Eu entendo estas cuestións, pero que realmente dos orzamentos daqui non escoitamos prácticamente nada, non? Mais alá, e efectivamente, eu, en todo caso, agradecerlle o ton co que falou, pero mire vostede, con cuestións duras, no sentido, pero sin ningún tipo de argumentación, que supoño que, como adianta, guardará po segundo turno, pero eu, obviamente, teño que referirme ao que escoitei neste primeiro, non? Generalidades que, efectivamente, valerían para calquer concello no que é a estrutura en clave política, mais non en clave de análisis. E moitísimo menos do que estamos hoxe aquí a vivir, non? E o que estamos hoxe aquí a vivir é como, bueno, xa vostedes o din, o seu subconsciente é así, eu non sei se teremos sorpresas agradables, pero como vostedes, bueno, están argumentando que vai caer un orzamento. Bueno, vai caer un orzamento e terán que explicar, agardo no segundo turno, por qué. E digo isto polo seguinte, non? E falando do orzamento, non é un orzamento, un documento político, que lles vou explicar a vostedes, un documento que, desde logo, temos que contextualizar no seu conxunto e tamén no contexto temporal, non? É o noso segundo orzamento, un orzamento que, desde logo, bueno, nos entendemos e así, bueno, as liquidacións dan a razón de calquer goberno, non neste, é un documento vivo, non? E que, polo tanto, seguramente sexa ás veces pouco realista se contemplamos a liquidación final do que se aproba. Pero, en todo caso, teremos que concretar no que hoxe se discute neste documento. E tamén, seguramente, hai unha cuestión importante, non? Que tamén podemos debatir dela sobre os orzamentos,
xa que non só como un documento político que non só son números, bueno, vostede non citou ningún número, en todo caso, eu penso que non son números, sino que desde logo hai un alto porcentaxe, que podemos falar tamén despois, nun segundo turno de herdanza, que tamén é importante no peso que ten este orzamento, e que nada empeza de cero, non? E, por lo tanto, este goberno que ten que marcar son as súas prioridades. Pero miren vostedes, podemos falar do que queiran, pero, bueno, eu creo que hai que ser sinceros coa cidadanía, é difícil de explicar, pero, bueno, o Partido Popular aí, claro, é que nin o citou. É realmente impresionante que vostedes na súa intervención nin citaran a hora de elaborar un orzamento como é a lei orzamentaria, non? Como é a lei de estabilidade orzamentaria. Algo que condiciona absolutamente este orzamento, da que vostedes son responsables, e que, desde logo, é unha forma que vostedes teñen de exercer unha política totalmente reaccionaria e recentralizadora, que non busca en absoluto unha cuestión de austeridade respecto do que é unha crisis e o déficit, porque lembrarlles unha cuestión, non? Os concellos, e vostede o sabe mellor que a min, os concellos supoñen pouco máis do 3% do déficit público, onde o que crea déficit é precisamente os mecanismos do Estado, cousa que eu non vou debatir aquí en defender o déficit cero, todo o contrario, pero que, en todo caso, vostedes, con esa excusa, o que fan é encorsetar o que é a autonomía dos concellos. Nos vémolo neste tempo que levamos gobernando e condicionados no día a día e condicionados, obviamente, na elaboración deste orzamento, cando vostedes o que precisamente queren é que os gobernos locais non teñan capacidade de levar adiante novas políticas distintas, desde logo, as que vostedes realizan. E isto é o debate crucial e central nestes orzamentos. Quero dicir, quen analiza estes orzamentos sin pensar e sin ter en conta iso é que realmente ou é un irresponsable ou ignorante político, cousa que, desde logo, non lle estou chamando ningunha das dúas cuestións, por lo tanto, si que o acuso a ustedes é de obviar unha cuestión crucial a hora de elaboralos e que, ademais, é moi complexo, porque este goberno, ademais, é exemplar respecto ao que son a elaboración e a xestión económica, e é moi difícil explicarlle á cidadanía como este goberno é capaz de ter superávit, é capaz de ter unha contención de gasto tremenda, que temos cartos, falando en plata, para que a xente nos entenda, e que non os podemos gastar. Iso é a realidade que temos neste Concello e que, desde logo, as normas do Partido Popular neste e obviamente, no resto, impiden que o fagamos. É moi difícil de dicirlle a xente como, precisamente, cando a ferramenta, como é unha administración nos momentos de crise, en vez de estar ao lado do cidadán, pois está, desde logo, ao lado de outro tipo de xente, impedirse, desde logo, que se fagan políticas de defensa dos máis desfavorecidos. E nós, mire, unha cuestión, nós é un concello noso que a liquidación, que, claro, non dixeron nada, somos irresponsables, non sei que, pero eu pídolle que na segunda que concrete, porque eu voulle concretar, non? Nós somos un concello que, por exemplo, a liquidación do 2006 fíxose con 3 millóns de remanente. Eu supoño que isto vostede se lle esqueceu de decir, e que sí, que ten unha inmellorable, obviamente, xestión económica, unha inmellorable xestión económica. Estos son datos que están aí. Tamén se lle esqueceu, por exemplo, e vamos ir desglosando, se falamos da débeda coa que chegamos aquí e coa que vamos rematar este ano. Eu entendo que haxa datos incómodos para vostedes, pero que permítanme que nós os defendamos. Mire, nós imos rematar este ano, e eu vou dar desglosado tamén, temos 2,7 millóns de débeda, sumamos o DUXI, 965.000, e se lle descontamos a amortización extraordinaria que prevemos sobre 1 millón aproximadamente que se faga, imos rematar o ano cunha débeda de 2,5 millóns.
cando chegamos aquí, fai 2 anos, tiñamos 5.400.000. É outro dato que vostede, na súa amnesia, non citou. Eu supoño que isto, desde logo, é importante para que a xente entenda que tipo de xestións se están facendo e con que responsabilidades se están administrando os cartos dos cidadáns. E nós, ademais, incluso neso, somos exemplares en cumplir até o que non estamos de acordo. Exemplares, como é o objetivo de estabilidade orzamentaria, a regla de gasto ou o límite de débeda. Exemplares. E vostedes tampouco poden decir aí nada. E, claro, teñen aí os informes que parece que tampouco os leron ou que non fan tampouco referencia aos mesmos. Informes, obviamente, que non fai este goberno, sino que fan os funcionarios do mesmo. E que, ademais, como estaba previsto no Plan Económico Financiero aprobado o 21/7 do ano pasado, cúmprese a raxatabla. Claro, eu lendo... que sei, é que de verdade que é un debate de vostedes. É a primeira... Síntome raro, eu digo, por iso non rebento, que chega un pleno e o Partido Popular non se pronunciou respecto aos orzamentos. E levamos 1h10 de pleno e o Partido Popular sigue sin falar dos orzamentos. É unha situación bastante novedosa respecto que é, auténtica irresponsabilidade a hora de falar dunhos orzamentos. O orzamento máis importante que unha administración local ten e vostedes, que non tiveron tempo, porque a nós nos tiñan dado os orzamentos con 2 días e aí lles quedaban. Pero vostedes que teñen os orzamentos con tempo como ninguén tivo, resulta que siguen sin falar dos orzamentos no propio pleno dos orzamentos. Bueno, agardo moito da segunda intervención de vostedes. Agardo moitísimo. Non a desaproveiten, tamén ya recomendo. Pero con todo isto que vostedes decían... É que os orzamentos non son números. Que vostedes decían, claro, e que ainda fixeron alusión ao debate de orzamentos do ano pasado, non? Claro, e vostedes decían, e aí está a acta, non o digo eu, nin este goberno, decían daquelas, e despois miren os datos que lle acabo de dar, que os orzamentos que aprobáramos pois eran temerarios, porque tiñan o risco, poñían en risco o mantemento de prestacións e dos servizos básicos. Isto dixeron vostedes. Mire o que puxemos, que menudos datos lle acabamos de dar, que eran temerarios porque había que ver se a regra de gasto se cumpría ou non se controlaba ben o gasto. E reiteraron que non se cumprían as determinacións da regla de gasto, nin as normas que se impoñía ao goberno local e que poñían en riscos políticas sociais para o futuro. Isto consta na acta que dixeron vostedes, mire que auténticos cracks foron a hora de analizar os anteriores orzamentos e que precisamente os datos que lle acabo de dar refliten unha realidade que a vostedes non lle gusta, pero que, desde logo, os veciños de Lalín entendemos que lle gusta moito, non? E son os orzamentos tamén, que amosan unha autonomía financiera moi importante, non? Amosan unha estabilidade moi alta porque somos autosuficientes. E isto tampouco vostedes comentaron nada ao respecto. Se falamos do capítulo de ingreso, vemos como o capítulo 1 ocupa o 32,79%, o capítulo 2 1% e o capítulo 3 o 22,16%. Por lo tanto, un 56% do orzamento ocupan esos 3 capítulos, que se os desglosamos en cifras, falamos de 8.158.000 euros. E a maiores, obviamente, engadímoslle os cartos que son do Concello, como a participación nos tributos do Estado, que son 3.666.000, e os da Xunta 1.100.000, por lo tanto, suman 4.766.000 euros, que sumados os 8 millóns anteriores, reflicten unha cifra de 12.924.000 euros, un 88,7% do total do orzamento. E se imos a gastos, sí que non lles vai gustar, pero se imos a gastos, no capítulo 1, falamos de 4.700.000 e no capítulo 2, 6.900.000 euros, un total de 11.600.000 euros. Obviamente sabedes que o partido de ingresos, para falar de autonomía financiera, ten que cubrir
os 2 capítulos que acabo de nomear de gastos. Por lo tanto, refliten, se facemos a resta, que ainda temos 1.324.000 euros a favor, que obviamente podemos adicalos. Unha parte amortización polas normas do seu goberno de Madrid e outra parte inversión. Polo tanto, miren vostedes se este goberno é responsable a hora de xestionar precisamente os cartos dos cidadáns, a hora de ter autonomía financiera, algo fundamental e que moitos concellos lle gustaría poder decir. Claro, non lles gusta neste respecto que, claro, que nos capítulos 1 e 2 teñamos ingresos de sobra para cubrir os gastos e para cubrir, obviamente, financiamento en inversións. E tamén lle digo unha cuestión que vostedes coñecen, se o pensan, que co capítulo 1 e 2 de gastos, como é un capítulo garantista, no sentido de que, obviamente, non podemos permitir que aí remate o ano sin ter dotación, pois sempre queda parte, non se executa o seu 100% e, polo tanto, a previsión que acabo de dar ainda sería na súa liquidación superior ao que lle estou dicindo, ainda existiría unha maior diferenza. E tamén lles digo outra cousa que se esqueceron na súa intervención, que este é o orzamento máis elevado desde o 2012 incluído. Isto tamén será un dato importante. E aquí no 2012, até día de hoxe, pois xa gobernamos, por distintos gobernos. E nós non facemos orzamentos mirando o ano electoral ou mirando outro tipo de cuestións que aquí incluso se deixaron caer e que tamén eu lle pido que vayamos ao miúdo da cuestión para poder rebatir ese tipo de acusacións, non? E que teñamos o orzamento máis elevado desde o 2012, entendo que tiña que ser un motivo de alegría e desde logo unhos datos que a vostedes terían que facer rectificar calificativos que fixeron deste orzamento sin velo, por certo, estou convencido. Son uns orzamentos, falando de presión fiscal, que reflicten unha baixada histórica dos impostos no noso concello. Claro, vostedes tiveron... Eu creo que vostedes teñen amnesia política e supoño que sin ela non se dá vivido a hora de facer oposición cando eres goberno. Pero realmente vostedes foron os responsables de que o IBI, e se non un segundo turno, saben que me gusta o debate do IBI por cuestións evidentes, teño aquí exemplos, neste primeiro non vou ir ao miúdo para non eternizarnos, pero se volves a ir ao tema sí que vou ir no segundo, poñendo exemplos concretos, pero vostedes son os responsables de que o IBI se disparara 200% nos recibos no noso concello. Sí, como os pisos baixos, vostedes son os responsables de aprobar unha ponencia que nunca se tivo que ter aprobada. Vostedes son os responsables de que, por exemplo, no rural e núcleo este bonificado o 60%. Claro, aí están admitindo que necesitaron bonificar para corrixir un exceso que había nesa ponencia. Se non, non tería ningún sentido. Claro, ningún sentido. E está ben bonificado. Pero que, se non houbera esa sobrevaloración, a bonificación sería unha auténtica contradición. E resulta que chega aquí un goberno co primeiro ano, xa fai a primeira baixada no IBI, beneficiando o 75% das vivendas, ou, mellor dito, do padrón, máis que das vivendas, e que no segundo ano baixamos o máximo que permite a lei, e que este goberno, nin outros gobernos hipotéticos, van ter capacidade, iso vais a acabar no debate político de Lalín. A partir de agora, nunhas eleccións municipais, un partido dirá no seu programa eu vou subir o IBI, pero ningún vai poder decir eu vou baixar o IBI, porque iso é imposible. Iso é porque acordou este goberno. Iso é porque acordou este goberno. Sí. Vostedes gobernaron, tiveron anos de sobra para facelo. Fixeron exactamente o contrario. A maior carga impositiva, a maior
carga impositiva desangraron os veciños de Lalín. Tema de IBI, tema de resto dos impostos, de áreas, monetarizaron o patrimonio municipal. Pero de que estamos falando? Pero de verdade, agárrense outras cuestións, que este goberno non fai todo ben. Pero de verdade, na cuestión da presión fiscal, penso que moi pouco defendible a súa postura. E nós, ademais, facemos aquí unha proposta. Cando cheguen agora os recibos, a partir de agosto, da cobranza do IBI, pois podemos facer un pleno temático extraordinario, se vostedes o aceptan, sobre IBI nos últimos anos. Cos recibos, cos datos que se lle pidan ao organismo de recaudación e facemos ese debate. Acepten esta proposta que lles acabo de facer. Xa verá como non lles interesa. E precisamente o IBI, claro, baixa, claro, o baixar do 0,46, tiñamos uns ingresos de 3.399.000 e o baixar o 0,4, pois baixa a 2.956.000, un 13% menos. Insisto, é imposible baixalo legalmente máis agás que nos vayamos unha nova ponencia. E claro, despois está o tema das plusvalías, que efectivamente este goberno tiña unha posición clarísima e que así a trasladamos ao pleno, que era suprimilas ao longo deste mandato. Vostedes, claro que fixeron unha proposta de supresión total, totalmente irresponsable, totalmente irresponsable. Por qué? Porque se non tiveron tempo tamén de sobra para suprimir as plusvalías. Canto máis se recaudou de plusvalías foi con vostedes. Pero vostedes, cando gobernaron, que pasa? E ademais nas épocas de bonanza. Vostedes gobernaron no boom, onde este Concello manexaba uns orzamentos que hoxe en día son impensables, onde ingresaban vía urbanismo, monetarización do chan, unhas cantidades que, desde logo, son... Sí. Mire, eu pido o mesmo que vostede pediu, que non me interrumpa. É o mesmo. E iso é outro debate que tamén o podemos... Pero só lle pido eso... A mí non me parece mal que me interrumpa, pero digo, como vostede o pediu, a mí non me altera. Pero, en todo caso, no tema das plusvalías, claro que vostedes se moveron, como se están movendo neste pleno, si non permiten que este goberno saque adiante este documento, se moven exclusivamente na dinámica que, por certo, eu creo que na dinámica electoral, pero unha dinámica electoral que é bastante, eu creo que o único que lles vai traer a ustedes é desgaste, xa o veremos, pero a ver como algún veciño de Lalín vai entender que vostedes voten abaixo os orzamentos tan necesarios para os nosos veciños. En todo caso, si iso é a situación, que evidentemente parece que se vai dar, gustaríame que quen vote se pronuncie, pero, bueno, como é un pleno menor, igual non ten importancia o primeiro turno. Nese sentido, o tema das plusvalías, insisto, vostedes fixeron a supresión das mesmas exclusivamente pensando en afogar este goberno. E, insisto, vostedes non afogan este goberno, a quen están perxudicando son os intereses xerais dos veciños de Lalín. Falan outra vez máis, é que é increíble, non? Eu non sei, se non falan coa interventora, por algunha extraña razón, quero dicir, teñen interventora como cando nós estábamos na oposición e a tiñamos para preguntarlle as dúbidas. Como poden vir aquí hoxe outra vez dicindo que os cartos da regularización catastral poden ir para publicidade da alcaldía ou algo así, creo que foi o que se dixe. Propaganda. Para propaganda. Bueno, publicidade ou propaganda tal. Non dixo da alcaldía, dixo en xeral. Ah, vale, entendí. Ves, é unha fixación miña. Mire, xa lle explicou a concelleira perfectamente, non? Estos non hai un documento, polo tanto non van incluídos. Claro, se non van antes do pleno de xullo, pois obviamente non van ser executables para este ano, e todo apunta que, polos datos que temos, que esa vai ser a realidade, algo similar ou idéntico que se falamos das pistas, non? Que ainda vostedes a requear coas pistas, pero siguen sin preguntar a interventora que pasa coas pistas, porque a vostedes non lles interesa decir a verdade, de que isto non é unha cuestión política, sino unha cuestión técnica, por normas que vostedes impoñen desde Madrid.
E no tema dos ingresos da regularización do catastro pasa exactamente o mesmo, exactamente o mesmo. E ainda pasa algo máis grave, quero dicir, que esos cartos que veremos, non sei, podemos facer unha previsión de 800.000, 1 millón, non temos nin idea do que pode ser, pero podemos falar por aí, non vamos comprometer en cifras que non coñecemos, pero o sentido común di que poden ser un ingreso importante este ano, obviamente, digo, por o tema de liquidacións, non é un ingreso estable, senón que vai ser un ingreso moi concreto, pois pode pasar o seguinte, non? Este ano parece que os orzamentos do Estado, pois que se van a aprobar, polo tanto, o tema das pistas, como vai a gastos inversións financeiramente sostibles, se pode facer, pero que o que pode acontecer é que para o ano estes ingresos tan importantes, para o 2018, se non hai orzamentos non se podan gastar. Por lo tanto, imagínense vostedes, se esos cartos tan importantes, coa falta que fan, teñen que ir para amortizar débeda, isto sería un auténtico escándalo. O sea, que ainda este Concello, cunha xestión de 10, no seu apartado financiero, e superresponsable, podemos atoparnos que coa necesidade que os nosos veciños teñen e que nós temos como goberno de atender as necesidades, teníamos que seguir amortizando obrigatoriamente máis débeda, pero polas normas que vostedes aproban. Digan a verdade, digan eso tamén. Digan eso. Por eso, non falar deso na elaboración destes orzamentos é mentir. Podemos falar de outra cuestión tamén. Podemos falar de que é a primeira vez que veñen a este pleno unhos orzamentos cun acordo cos sindicatos. Non cos sindicatos, digo cos sindicatos. Iso tamén será un valor que este goberno non só é capaz de falar. Claro, porque para o que vostedes é un problema, para nós é unha virtude. Nós, claro, ser capaces de poñer en común 4 organizacións políticas pois é unha virtude. Para vostedes todo o contrario, polo que vexo, non? E tamén a nivel sindical, que este goberno sexa capaz de falar e acordar cos sindicatos, pois tamén é unha virtude. E eu xa lles teño dito aquí moitas veces que a nós falar non nos asusta, non? Eu tamén lles teño dito aquí, e dado os parabéns, cando penso que vostedes están nesa dinámica, e cando penso que están na contraria, tamén yo digo como penso que este momento, non? E sobre todo cunha situación como a que nos atopamos co tema do persoal, este goberno, non? E que, polo tanto, entendemos, claro, porque volveron a sacar, é verdade, volveron a sacar 1 millón, e que de verdade, eu creo que nin se reuniron para falar dos orzamentos no seu grupo. Volveron a falar do 1 millón para o persoal. E que vamos a ver, volvemos a decir outra vez, alto e claro. Eso vai na RPT é a regularización. Non é o que estamos falando e que é o aumento. Sí, depois vou explicar con casos. O que aquí se aumenta sustancialmente no tema do persoal, no que é o persoal do Concello, 75.000 euros, que ademais estimamos que non van chegar, que seguramente vayamos a 90.000, que haberá que tirar de vacantes, cando se calculen os servizos previos, e iso obviamente para o tema de trienios e de atrasos acordados, vale? E se falamos do padroado, digo, neste debate enténdese que misturemos neste apartado, se falamos do padroado, falamos de 40.000 euros a maiores, que é a regularización, por chamala así, e os trienios. Ora, ali xa non se traballa 9 meses, senón que se traballa e se lles paga por 12, non? Quer dicir, isto tamén o fixo este goberno, e este goberno saca peito nas súas políticas de emprego. Pero como non o vamos facer? E isto supoño que será algo herdado. E vostedes tiveron, cando gobernaron, éxitos, como non os iban ter? Pero permítanos a nós tamén poñer en valor os nosos. E tamén que vostedes voten en contra deste orzamento, tamén están votando en contra dos traballadores. Quer dicir,
Que aquí os orzamentos van no seu conxunto, sí, hombre, claro. Van impedir que precisamente demos feito, eu non amenazo, Pincho, eu estou informando para que coñezades o orzamento. Eu, de verdade, eu estou explicando o orzamento porque estou convencido que non o bichedes. Entón, permitídeme facelo. Entón, permitídeme tamén que este goberno saque peito a ese respecto, intentando solventar un primeiro paso de unha situación moi complicada que temos respecto do persoal desta casa. Vale? E iso é así. E vostedes son coñecedores, ademais, diso. Se falamos de órganos de goberno, e ademais aquí falo con coñecemento, pois tamén baixa. Non? Tamén baixa, cousa que vostedes tamén omitiron, non? Omitiron sustancialmente. E baixa respecto a un goberno de vostedes anterior un 36%. Sí, depois dou os datos. Sí. No segundo turno voulle dar os datos, os que din que non. Pero este ano baixa un 17%. Pero respecto ao último goberno de vostedes baixa un 36%. Non, estou no primeiro. Dixen 1 hora e media, non a cumplín, ainda levo media hora. No, estou marcando, eu pediría que non pasase unha primeira intervención de 40 minutos, levas 25, vale? Levo 25, xusto. Non pasa. O que eu teño calculado que fixo o señor Crespo. Pois cando chegue o do portavoz, córteme. Vale. Entón, conta con iso. Pero si teño seguro. E mire, para nós son uns orzamentos fundamentalmente que non deixan tirado a ninguén. E isto era a preocupación deste goberno. Nós non entendemos, e eu ademais quero darlle os parabéns ás persoas, ao conxunto do goberno, que dirán vostedes, nós cando os facíamos igual, permítame que o poña en dúbida, pero digo respecto que era falar, negociar, pero o traballo, claro que lles daba a vostedes o traballo que nos daba, nos faltaría máis, non? Pero quero darlle os parabéns a este goberno, fundamentalmente a concelleira de Facenda e tamén a intervención, porque o traballo é importante e o traballo saiu. E de verdade que vai ser difícil que vostedes voten en contra dun documento que precisamente cando nos sentábamos a negociar neste goberno e a elaboralos, pois tiñamos moi claro as líneas vermellas e tiñamos moi claro cara onde queríamos ir, non? E unha das cuestións básicas para nós é que este orzamento, dentro da capacidade, obviamente, e da autonomía que ten o Concello, valera nese sentido, insisto, de non deixar tirado a ninguén, que este Concello lle dera cobertura a xente que máis o precisa. E por eso en políticas sociais, e por eso falo que non podemos obviar o orzamento do ano pasado, que tivo un aumento récord na historia desta casa, pois ainda seguimos aumentando, non? Por exemplo, aumentando o SAF un 26%, ou becas no Plan Talento 12.000 euros, ou o Plan Concilia con 11.000. Seguimos, outro orzamento máis, e, se tanto, máis cartos para políticas sociais. E isto, desde logo, é un motivo de orgullo e que este goberno ten claro que é das súas líneas a seguir. Falaban que agora resulta que no comercio, sector que desde logo este goberno non terá a máis mínima dúbida que un sector estratégico para este goberno para defender e que así fixemos desde o primeiro segundo. Resulta que unha aposta indiscutible de 35.000 euros directos para políticas do comercio, en colaboración coa Asociación de Empresarios, onde se van cumplimentar aínda máis, resulta que é un problema. É curioso na súa argumentación o que eu... Só unha cousa. Isto desconta. Sí. Porque quero aclaralo, eu estou convencido que o Partido Popular xa o sabe, pero bueno, é o mesmo. 35.000 no orzamento e o resto por modificación de crédito, así acordado co propio presidente da ED, co que eu entendo que o mellor teñen unha certa afinidade. Bueno, vale, pero seamos os acordos que estamos obligados a cumplir, e os outros xogo, pero nós imos lle dar eses cartos prometidos, sí, Vila, sí. Non eres concelleiro, me parece.
si os acordos plenarios, quero decir, si está complementado, que Vale. quedamos de darlle, Parece. se me permiten, 60.000 euros e imoslle dar 60.000 euros. Adiante. Cousa que nunca pasou, por certo. Adiante. Ben, Pero está acordado entón, con el. o tema do comercio, pois, home, polo menos vostedes díganme, pois este goberno chega e fai unhas políticas de comercio caídas, unhas políticas de comercio chegadas, unhas políticas de comercio onde se fala coa xente, onde se aposta e onde se insertan cartos e onde se coordina, porque ademais non nos preocupa e non lle temos ningún medo a facelas en colaboración co colectivo. Faltaría máis facer políticas do comercio a espaldas dos interesados. Non, pero que vostedes non o facían. Vostedes dicen, sí, faltaría. Non, é que vostedes non o facían. Claro, pero non, sí. Entón, o que, desde logo, é algo constatable, a máis que se preocupan. Van votar en contra desto tamén. E que se votan abaixo os orzamentos tamén estánlle negando isto ao comercio de Lalín. Agardo que o seu voto non sexa precisamente votalos abaixo, si tan preocupados tamén están polo comercio, non? Podemos falar de turismo tamén como unha pata que para nós é importante a hora de xerar riqueza no noso concello, como aumenta sustancialmente. Podemos falar de partidas en cultura, como aumenta para a programación un 26%, un 27% para equipamentos. Podemos falar de deporte, algo que vostedes estos días, sí, Pincho, saca peito xa te ves, como estes días están debatindo, pero resulta que están preocupados, están polo deporte. Este goberno invirte máis que nunca en deporte, incluso neste orzamento. Sí, claro, os datos están aí, pero se non preséntenme vostedes datos mellores que vostedes manexaran, vale? Como aumentamos? Despois dun aumento importantísimo do ano pasado, por exemplo, para a actividade deportiva, aumentamos o 28%, e vostedes que están tan preocupados polo deporte van votar en contra disto? Non creo que vostedes voten en contra deste orzamento. Para camiños veciñais aumentamos un 187%. 187%. Supoño que esos argumentos que tamén teñen de aspecto do rural e de non sei que máis cousas, que obviamente isto é para o conxunto dos camiños do Concello, pero un aumento importante, moi importante, 187%, falas claras de por onde queremos ir. Falamos, obviamente, que imos vía Creto, non? No tema do Duxi, que a partida que xa vostedes o dixeron é fundamental, no apartado de inversións de 965.000 euros, que abrangue 14 actuacións, Manuel Rivero, albergue, penalización, núcleos históricos en la Linda Arriba, en Don Ramiro, melloras enerxéticas, etcétera, que engorden estas 14 actuacións. Por certo, un crédito que nos vai permitir tirar del, quero dicir, pagar en función de que se tire del. Quero dicir, iso é importante, non? Non imos pagar de inicio mentras entendedes o que estamos dicindo, non? Polo montante total, senón en función de como fagamos uso do mesmo, non? Por lo tanto, unha posición financiera importante tamén. Eu son incapaz de falar estar nun pleno orzamento sin falar de Sogama, non? E nos atopamos outra vez que queimamos, porque a sensación que teño co tema de Sogama, que pasamos de 486.000, sube o IPC, entón este ano vamos gastar 490.000 euros en Sogama, non? Por eso. E vostedes, frente ao compostaxe do bloque, como vostede di, o que fai é impedir que o Concello de Lalín poda ter compostaxe. Eso é o que vostedes se preocupan. Prefiren moito máis que queimemos os cartos dos veciños en queimar lixo. Eso é a alternativa que vostedes propoñen e que precisamente impediron que o Concello de Lalín poda adherirse ao tema de compostaxe, como di vostede que fai o bloque, pero que en todo caso o bloque non o fai, que o fai a Diputación. Foi un lazo seguramente que vostede tivo, non? Quedanlle 5 minutos en este primeiro turno. Chegan. Vou guardar tamén para o segundo, como escoitei. En todo caso, as intervencións que aquí tal, mire, vostedes van votar en contra dun orzamento co gran argumento que non somos de fiar. Isto no último Concello, non vou citar ningún país, sería un argumento dubidoso de rematar o pleno. Pero neste pleno, neste Concello, cos datos
que refliten o orzamento coa importancia que vostedes saben que teñen, porque vostedes o saben mellor que ninguén, que ten aprobar un orzamento, que vostedes con ese argumento tan peregrino de que non son de fiar e nos botan en cara que din, e que non se mete, e que eu nunca vi unha argumentación tan feble, porque podían basearse en dar argumentos sobre o orzamento, pero din, e que non nos meteron as propostas aquí acordadas. Primeiro, hai un informe de intervención que eu penso que non o leron, senón non din o que dixeron, cabala de sobra e que demostra que nosos acordos plenarios, como é o tema das bandas e como é o tema das árbores de Vilatuxe, para entendernos, van no propio orzamento. Teñen informe aí do secretario a ese respecto. Como poden decir que incumplimos eso? Pero que tamén nos gobernamos, ainda que a vostedes non lle guste. E este goberno, nesa xestión de goberno, foi quen de dicirlles a vostedes, séntense a negociar. Esta é a partida que hai para negociar, que hai para decidir as inversións, e vostedes negáronse. Como poden decir vostedes, que non van esas obras? Mire, deixense de facer demagoxia. Se a vostedes lle preocupara que foran esas obras, se sentaban a negociar, pedían esas obras no orzamento e o orzamento recollería esas obras. Saben de sobra a disposición que este goberno, na proposta que lle fixemos, a hora de negociar dito orzamento e dita partida inversora. Por lo tanto, ese argumento tan triste de que non somos de fiar porque non van aí esas obras é falso. E, ademais, falando dun documento como é un orzamento por escrito e publicado e de execución. Por lo tanto, permítanme tamén desenmascaralos a ese nivel e con esa terrible irresponsabilidade. Insisto, a nós non nos dan hoxe unha lección de nada. Eu creo que hoxe cada un retrátase da responsabilidade que é a nosa por traer os orzamentos e da irresponsabilidade de vostedes por deixar, se ao final é así, os veciños de Lalín sin orzamentos con todos os perxuicios que esos ocasionan. E ainda terán cara de decir e seguir pedindo cuestións por veciños que saben que son imposibles de executar se o orzamento non se aproba. E mire, un orzamento para nós que responde a un proxecto de concello evidente que temos, que atende as necesidades dos lainenses e que marca, ainda que a vostedes non lle guste, liñas de futuro, non? E iso no que nós estamos con este documento político. E aquí ainda din que non lles damos nin sal. Pero en que momento vostedes, amparados nunha maioría ilexítima como a de vostedes, teñen a irresponsabilidade de decir este argumento político? Vostedes están tumbando un orzamento exclusivamente con esa irresponsabilidade. Pero como que non lle damos nin sal se este goberno quiso sentarse con vostedes a unha mesa de negociación e vostedes chegaron a esa mesa e non propuxeron absolutamente nada? É que por preguntar non lle preguntaron a interventora absolutamente nada. Esa é a súa realidade, non a nosa. A nosa acúsennos de 1000 cousas. Poden facelo, e nalgúna terán razón. Non somos perfectos, evidentemente, e o que lles fala é o que menos. Agora, que non houbo vontade de negociar estes orzamentos é unha auténtica falsedade. Houbo toda a do mundo, e que, polo tanto, a responsabilidade nosa é sacarlos adiante e, efectivamente, neso tentaremos que sexa así. E, claro, citou, e eu, efectivamente, non son do sector do goberno que así tan como vostedes, pero claro, citou o Evanxeo, non? E citou aí un Deus vengativo, e, bueno, eu tamén citando un herceo do Evanxeo, tamén sei que aparecía aí Jesucristo botando os mercaderes do templo, non? E nese sentido, creo que vostedes están nesos termos de mercadeo co que é este orzamento, non? E que, polo tanto, permítanme decirlle que a importancia que ten un orzamento para os veciños e veciñas de Lalín ten que distar moito deso. E decir que este é un despilfarro,
Eu tamén, se queremos, facemos un pleno exclusivo, como? Para ser importantes chegan tarde. A ver, Pincho, perdón, no. temos No, a que mí non me rematar. importa que me interrumpan, é que quero entendelo. Diga. Os orzamentos. Vale, entón, é un gran argumento. Entón, como chegan tarde non o temos. É un gran argumento, Pincho, gracias. Entón, eu digo si votan en contra. Perdón. Eu estou en casuísticas de que non vayan adiante, vale? Perdón, rematou o turno, se non lle parece mal. Doulle un minuto, se quere, para rematar. No. Non pretendía iso, que vostede o tivera, Sí, nos tú, hablas tú. Un cachondeo aquí. Señor Cruz, adiante, se quere. Perdón, perdeu 2 turnos, que quede ben claro. Partido Popular... Sí, vai a facer uso da palabra para contarlle números, porque sei o que quería o señor Vilariño que lle contara eu números. José Antonio. Ben, bos días a todos. A verdade é que o argumentario noso sacaríamos o señor Vilariño de Google, pero usted debemos sacar da páxina web do Bloque Nacionalista Galego, porque coincide literalmente case o que conta vostede en este pleno co que contan os concelleiros en outros concellos. Pero, bueno, un debate de orzamentos, como decía vostede, en esta primeira intervención que fixo o noso voceiro, política, porque foron vostedes os que levaron o debate a un plano puramente político, analizando un pouco o que foi sucedendo ao longo deste tempo. Por iso non quere dicir que nós non revisásemos números e non revisásemos a documentación nin estudiásemos a que vostedes nos presentaron. O que pasa é que permítanos que nos desarrollemos o pleno as estrategias como a nós nos convén ou nos parece. Eu terei que falar do que escoito, entenderás iso, non? Como? Que non me escoitas? Que eu falarei do que escoito. Claro, Falo sí, do primeiro perfecto. turno que escoitei, do que ainda non dixeche de ser difícil que opine. Tamén, a parte do fío argumental que traía preparado, pois, despois de escoitalo a vostede, claro, vostede na súa intervención fala de superávit, remanentes, débeda, baixada de impuestos, herdanza, e despois parece que hai unha serie de camiños ou escapatorias que son sempre as mismas. Primeiro foi o Partido Popular de Lalín, os malos, despois a interventora e por último Montoro. Eu é un que entendín así un pouco das escapatorias que nos trataba de dar, pero parece que responsabilidade do goberno que vostede preside, señor Cuíña, pois non hai. A parte, a súa argumentación do seu goberno ben aderezada tamén, señor Vilariño, con un matiz importante, é dicir, sazona todo con un victimismo que, claro, escoitalo desde aquí, falando da importancia do documento que traen, que nadie a quita, que é certo que é importante para o pobo de Lalín, pero o que pasa é que vostedes o que nos traen son os seus orzamentos. Os orzamentos seus, pero non os do pobo de Lalín, Non. Os intereses en eses orzamentos son os intereses seus, pero non os intereses dun pobo, senón vostedes non nos vendrían con ese victimismo, nin tratando de meter, pois, votarían en contra del comercio, votarían en contra de los trabajadores, votarían en contra del pueblo de Lalín. O goberno de Lalín representa a Burgos, claro, efectivamente. Señor Cuíña, eu pídolle respeto á miña intervención. Podelle gustar ou non, pero eu non estou dicindo eso. Eu estou dicindo que son os orzamentos do seu interés, nada máis. Vale? E tamén lle estou dicindo que nós non votamos en contra do pobo de Lalín. Vamos votar en contra dos orzamentos que vostede trae e o seu equipo. Que lle quede claro. E dicíalle que ese victimismo vostede podía aforrar, señor Vilariño, porque podían haber
sacado adiante os orzamentos moito antes. É dicir, vostedes falan de responsabilidade, o que lle dicía o meu compañeiro, en maio. É dicir, a mitad de ano veñennos con esta historia. Vostedes hoxe o que buscaron aquí foi única e exclusivamente un oportunismo, porque vostedes puderon traer os orzamentos moito antes. O que pasa é que hoxe parece que o que buscaban era que se alineasen todos os astros e o obxectivo de ustedes non sei se sería secuestrar a vontade desta corporación convocando o pleno hoxe. Vostede está dicindo que van votar abaixo os orzamentos e que non secuestramos. Vostede non é consciente do que acaba de dicir. Non, acabo de decir, porque vostedes puderon haber feito antes. Hai que ter morro. Vostedes puderon haber feito antes e nós saben que en este momento tuvemos problemas para poder asistir todos a este pleno. Por eso yo digo. Ben, decirlle que, mire, estes orzamentos que vostedes nos traen non serían capaces de pasar a proba do triple filtro, porque non pasarían o filtro da verdade, nin o filtro da bondade, nin o filtro da utilidade. Nos témolo claro. Podemos constatar e darlle unha serie de referencias para que vostede se dé a conta deso, con algún número, tampouco... Non, sí, escoite. Por favor, non se interrumpa. Escoito o que lle vou a decir. Mire, non pasarían ese filtro da verdade, porque son uns orzamentos que non representan a realidade deste Concello. É dicir, xa nos deron algunhas explicacións nas súas intervencións. Nos, lóxicamente, non entendan, dixo o noso voceiro, son así, pero dese conta que en esas explicacións que vostedes nos daban de cambiar o orzamento que nos deron fai un mes, non como vostede decía, señor alcalde, hoxe en prensa, sale en prensa que o tiñamos fai 3 meses, pois fale co seu equipo. Nós recibimos ese documento o 25 do mes pasado. A explicación que nos dá vostede, moi ben, pois aceptámola, pero dese conta de que dese documento que vostedes nos deron ao que nos deron pois agora fai 8 días, máis do 95% de todos os programas varían. Xa me dixo vostede por o que eran, pero varían. Entonces, lévannos primeiro a un documento que, lóxicamente, é totalmente irreal co que hoxe estamos vendo. Despois, a nivel de partidas, de programas e de conceptos que vostedes están reflexando, entendemos que é un orzamento, como lles decía, irreal na partida de ingresos, vostedes irreal tamén en partidas de gastos significativas, porque o orzamento non deixa de ser unha declaración de intencións, pero se vostedes o comparan ca liquidación do 2016 o que nos presentan hoxe, pois nos vemos determinadas partidas na liquidación, como pode ser, por exemplo, axudas que falaron antes para o emprego e para emprendedores, que vostedes dotan con máis de 50.000 euros no orzamento anterior, que, sin embargo, despois, cando se ve a liquidación, só executan pois un 9%, é dicir, deixan máis do 91% sin executar. Eso sería na liquidación do ano 2016 e agora, ao analizar o orzamento do ano 2017, vemos que fan o mismo. É dicir, por exemplo, meten partidas para a creación de emprego que no ano anterior non as executaron e agora volven a meter. Parece que a efectos de unha nota de prensa está moi ben posto,
pero ao final vese claramente de que ao non executalo convírtese en un documento irreal. Por non estenderme demasiado, iso pasa en numerosas partidas, e, por exemplo, en este caso, no de fomento de emprego e de emprendedores, digo yo porque se volve a repetir, é dicir, vese claramente na liquidación que só executan, que deixan sin executar o 91%, e agora volven repetir a mesma cantidade, o que lle dicía o noso voceiro de que, ao final, casi fixeron aí un copia e pega, pero non se sabe moi ben o porqué. Tamén lles decía que, aparte de ser irreais, estes orzamentos son bons para vostedes, é dicir, tampouco pasarían ese filtro da bondade. Son bons para vostedes, traenos hoxe, se foran bons para o pobo de Lalín, vostedes podríanos haber sacado antes, ou negociando ou traéndos, porque vostedes saben que o Concello de Lalín non se queda sin orzamentos, vostedes saben as vías para sacar adiante os orzamentos, ou negocian se están en minoría, ou se non poden sacalo sin ningún tipo de problema. Por que lle podemos decir que só son bons para vostedes? No anexo de investimentos para o ano 2017 que nos presentan na documentación, vemos que todas as inversións as representa o programa europeo, o DUSI. A maior parte das inversións, o resto que quedan, pois non deixan de ser migallas que, bueno, veremos vostedes con ese tipo de inversións que vostedes nos presentan en ese anexo, bueno, pois como defenden pois todo o que están predicando. Porque, mire, no anexo de inversións que falaron antes das obras que se pactaban, que hai un informe do que é vinculante en pleno, do que non é vinculante, que o leímos, pero, mire, a vontade do pleno quedou clara, despois vostedes teñen que gobernar, lóxicamente. Pero tan importantes son as obras que vostedes fan como as obras que nós propoñemos e non fan. Aprobadas en pleno, independientemente do informe ao que vostede fai referencia. É dicir, tan importante é o que vostede fai como que o que nós lle propoñemos e vostedes non executan. Decimos esta corporación, que incluso ustedes en algunhas delas pois votaron de forma unánime. Por iso lle decimos que non son uns orzamentos bons. Despois, mire, eso xa sei que aquí hai as vías de escape que lle contei antes, por iso lle as dixen, non era... tiña a súa idea. As súas vías de escape sempre son Partido Popular de Lalín, problemas con intervención ou Montoro. Eso repíteno ustedes varias veces. Na liquidación do ano 2016, vostedes, por exemplo, na partida no programa 1531, acceso a núcleos de población das pistas, o famoso que falamos aquí 40.000 veces. Mire, vostedes, para levar a cabo ese programa, tuveron a posibilidade de ser leales con quen quixesen pactar, para leválo adiante. Pero en un primeiro momento foi o Partido Popular o que era malo. En un pleno do verán pasado, aquí hubo unha serie de acuerdos. Despois resulta que lle chegaban tarde. Aí foi onde meteron os problemas con intervención. E, por último, agora resulta que é o corsé económico que Montoro pois mete a todos os... Sí, non, pero, mira, pero déixame... Xame, pero non fagas o ridículo, tes a interventora que te explique. Non, eu acabo de dicir. Ti dille que non me gusta o orzamento porque esa partida metería en golosinas, pero non digas eso, que non é certo. Por favor, déixeme acabar. Eu xa lle dixen as 3 vías de escape, despois usted rebátame o que queira. O que está claro é que en esa partida,
Pois resulta que só executan o 92,5%, lendo a liquidación. É dicir, só se executa esa parte. E vostedes son o goberno, señor Vilariño, señor alcalde, vostedes son o goberno. Os problemas que podan ter, vostedes teñen que resolvelos da mellor forma que sepan, pero o resultado é a liquidación do 2016. E o que está claro é que na partida de accesos a núcleos rurales, vostedes executan o 92,5%. Despois, desvíeme por onde queira, vaya por a saída que queira. É dicir, solo o 8% se executa desa partida. Ben, se iso lle suman despois a parte que hai en urbano, resulta que queda sin executar un tercio. Pero iso non é certo, señor Vilariño. Usted teno aquí na liquidación. Usted teno aquí. Ben, como non é certo se está aquí na liquidación? Ben, ten unha segunda... Espere, ten unha segunda intervención despois. Tamén, a parte de non ser vos, por os exemplos que lle acabo de poñer, tamén lle digo que os orzamentos que vostedes nos traen son os orzamentos que non son útiles para o Concello de Lalín. Mire, mira, señor Vilariño, Non quere que intervenga. Paco, non, a ver, É legítimo, eu teño aquí unha liquidación do ano 2016. A pregunta é, quere que interveña Do para ano explicarlo a 2016. interventora, sí ou Vou non? intervir eu. O sea, non quere que acabar a interveña miña intervención. Despois vostede pode deixar intervir a quen queira. Claro. Eu que quero... Bueno, intervirá quen... Pois non está aquí para mirar po aire, é dicir, se hai un técnico de intervención, está para aire. Perdón, José Antonio, adiante, pero voulle dicir unha cousa creo que é o teórico xefe do seu grupo, aquí intervén quen decide a presidencia. Pero en todo caso, continue vostede. Eu quero lle dicir, no programa 1531, acceso a núcleos de población, vostedes deixan sin executar casi 600.000 euros. Iso é o que pon aquí. Ben. Ben, non, pero vostedes saben as vías de escape. Ben, permítame seguir. Dicíalle que eran uns orzamentos irreais, que só son bons para vostede, e son uns orzamentos que non son útiles. Non son útiles porque nas inversións no que vostedes van invertir eses cerca de 15 millóns de euros do orzamento de Lalín que vostedes presentan, nós non vemos ningunha iniciativa que vai a incidir directamente sobre a produtividade das empresas, sobre os nosos emprendedores. Non son útiles porque, ademais, vostedes ven que hai partidas que vostedes deixan de executar, despois botennos a culpa a nós ou busquen o escape que vostedes queiran. E mire, tamén hai outro problema, outra situación que me gustaría comentarlle. Cando vostede fala de executar o orzamento que falou na anterior partida, é certo o que vostedes din que moitas veces teñen cartos é que o problema é a hora de executalo. Sempre buscan unha vía de escape, pero tamén deben buscar solucións. Mire, fai un ano estábamos vendo o problema que había, por exemplo, co mantenimiento en parques e xardíns. Sin embargo, na liquidación tamén se ve como queda cerca de un tercio sin executar desa partida. Eu eso non sei moi ben... Agora mirade todos para a interventora. Vos non estudiastes a liquidación. E mira ben a partida, que non é... Bien, moi ben. Tamén teñen vostedes recursos para instalacións de ocupación do tempo libre e tamén queda sin
queda sin executar. O pabellón municipal e o campo de fútbol, falaron antes del, nunca estuveron tan mal atendidos como están agora. Non, nunca estuveron tan mal atendidos. E se non tuveran cartos, bueno, pues podríamoslo entender. Pero tamén aparecen remanentes en instalacións deportivas. É dicir, claro, é moi fácil sacar peito dicindo que vostedes fálannos de remanentes, pero claro, mire, os remanentes, se vostedes en programas, como pode ser a administración, aforran cartos, por exemplo, en combustible, e se generan remanentes, podémoslo aceptar, pero en partidas onde hai necesidades que cubrir, vostedes iso teñen que executar, teñen que establecer a xestión oportuna ou os pactos oportunos ou que vostedes teñan que facer, pero non buscar sempre unha disculpa. É dicir, non sempre buscar unha disculpa e despois salir ca bandeira de ese remanente, porque había que ver o remanente de onde sale. Como lle dicía o noso voceiro, nós consideramos que o único que se pode ver aí, que se pode sacar deste documento, pois é eses retoques de chapa e pintura que antes falaba Pepe Crespo. Claro, vostedes presentan estes orzamentos irreais, que non son bons para a LIN e que non son útiles. E por que os presentan con esos tres condicionantes hoxe? Preséntanos por ese oportunismo, por o que lle decía ao principio, é dicir, vostedes buscaron hoxe a data única e exclusivamente pois por ese oportunismo. De todas formas, xa para ir rematando en este primeiro turno, dicirlles que alá vostedes, é dicir, é a súa conciencia. Nos o que nos preocupa é que en estes orzamentos non se ve nada productivo, non se ven proxectos productivos, non, señor Vilariño, non hai proxectos productivos, non hai proxectos integradores a nivel do rural, non o hai, é que non o hai. Pero cales eran? Non o hai. Pero cales votan falta de vostede? Que facían vostede? Mire, vostede é goberno, señor Vilariño. Vostede é goberno. Vostedes teñen unha anexo e unha demagoxia escandalosa. Vostede é goberno. Presentan un anexo de inversións que non son inversións productivas, presentan un anexo de inversións avaladas por un proxecto europeo que lle encamiñamos nós. Vostedes o que presentan é algo totalmente simbólico, conceptual e etéreo. E xa para rematar, tamén lle vou dicir algo. Mire, estes orzamentos son o reflexo do seu goberno. Non do seu, bueno, usted casi pode dicir que é do seu, pero bueno, do seu goberno de todos. Son uns orzamentos que dificilmente pasarían eses tres filtros que eu lle acabo de decir. Dificilmente. Moitas gracias, señor Teniente Alcalde. Bueno, despois desta sorprendente intervención por parte do Partido Popular, a mí resultou moi sorprendente, porque, bueno, pues, vexo que descoñece por completo os orzamentos, mirou un poquinho a liquidación de 2 ou 3 partidas, pero descoñece por completo estes orzamentos. Vou empezar un pouco falando de política, inda que os orzamentos son números, eu creo que toca falar tamén de política. E estáse falando aquí de que si traemos os orzamentos con retraso, si tardamos en traer estes orzamentos, non queiramos enganar a ninguén. Estes orzamentos veñen aquí, e non veñen a finais do ano 2016, por un cambio da situación política e pola secuestro da vontade popular que existe neste pleno desde xullo do ano pasado. É evidente. E vostedes apóllanse. Perdón, vostede non me interrumpa, que estou falando no meu turno, non interrumpín a ningún dos seus voceiros. Entón, eso é o primeiro que temos que plantexar. Porque nós, cando tivemos que facer estes orzamentos, e mentras se respectou o pacto de goberno, no ano 2015, en decembro, estaban aquí os orzamentos. Estaban aquí en decembro do ano 2015. Pouco despois de chegar a este Concello fixemos uns orzamentos. En cambio, agora,
evidentemente, por ese secuestro da vontade popular, houve que traer máis tarde. Por certo, veñen máis tarde por poñernos a negociar con vostedes. Di vostede que foi hai un mes, non. O 23 de marzo ainda tuvemos unha reunión co señor Pepe Crespo. Vou apuntar na miña senda e teño a posibilidade de ver. E, por certo, no, é que non quiso nada. No, é que non quiso nada. A ver, podedes estar sin interrumpir. Hooligans. Mire, José Antonio, si pode ser, non me interrumpas, que eu non o fixen contigo. O mesmo outro José Antonio. Eu digo que me reuní co señor Crespo, como outros compañeros, o 23 de marzo. Si é mentira... Bueno, a ver, queres estar sin interrumpir, por favor? No. Interesa que haxa un pouco de respeto. Home, é que eu podería expoñer os meus argumentos como expuso o señor Pepe Crespo ou expuso o José Antonio. Pode non gustar. Entendo que o señor tenente alcalde non abriu en todo o debate nin interrumpiu absolutamente ninguén. Eu pidoche disculpas. Pode gustar o que non digo, pero é así. E de feito volvémonos reunir. Dixo, no, é que, bueno, pois vamos ver, vai vir máis xente aquí, vamos reunir. Viñeron 5 de vostedes, viñan pertrechados, é dicir, ordenador, estables, nos trouxemos a interventora, vamos falar. Realmente chegaron ali e dixeron, non queremos falar. A verdade é que non sei para que traían tantos aparellos, porque realmente vostedes non tiñan ninguna intención de falar. E dixeron ali, non queremos porque non nos fiamos. Ese mantra de que non nos fiamos. Entonces, a derivada política está clara. É dicir, claro que hubo... Sí, Paco, xa me digo, eu lle pé tamén. É evidente que hubo intención de retraso por Partido Popular, aproveitándose da situación política que existe, porque non podemos pechar os ollos ante esa vontade popular secuestrada que está o Concello de Lalín. E isto, é evidente, no mes de maio, claro que podía ter vido antes, pero vostedes deliberadamente quixeron retrasar isto. E tiña razón, señor Vilariño, eu quero abundar nesto, é dicir, os concellos estamos intervidos, de facto. Os concellos estamos intervidos polo goberno central do Partido Popular, que non queira ver isto é negar a maior. Absolutamente. De feito, hai acordos entre todas as forzas políticas, ahora que non hai maioría no Congreso, de tratar de rectificar isto, de tratar de aproveitar para que o superávit se poida reinvertir todo, porque realmente hai uns corsés que non nos permiten reinvestir o superávit. De tal xeito que o que está ocurrindo coas administracións locais, en concreto cos concellos, é que todo a regla de gasto que supón é que só se pode gastar nos capítulos que non inclúen investimentos. É dicir, está pensada para que os concellos non poidan investir e que dediquen o seu superávit ao investimento financieramente sostible, unha parte, e a outra a devolver a débeda. Pero claro, cando a débeda se acaba, tampouco deixan dedicarlo ao investimento financiero sostible porque superaríamos os límites que marca ese goberno. É dicir, unha trampa de lei do Partido Popular, que intervén aos concellos para que o Estado poida seguir incurrindo en déficit. Ainda onte, hai 2 días, pois a Unión Europea tiraba as orellas, decía que non podían seguir con ese déficit. Pois os concellos temos superávit, e este concello ten moito superávit. E gustaríanos gastar máis e amortizar menos, pero vostedes, as políticas que vostedes representan, non nos deixan. E isto é así, e isto é certo, provoca cousas, e nós estamos facendo a maior baixada impositiva da historia deste concello. E iso é evidente. Mire, no ano 2015, os impostos directos por habitante no Concello de Lalín, é dicir, cando se foron vostedes, eran 269 euros por habitante, nos impostos directos. A día de hoxe van ser 238, máis de 30 euros menos en 2 anos, unha baixada superior ao 11%. E estes son datos do Ministerio. Polo tanto, eu creo que, evidentemente, tivemos que facer da necesidade de virtude e rebaixamos as nosas políticas impositivas. Sacan moito peito vostedes das plusvalías. Bueno, as plusvalías puxeron as vostedes. É un imposto potestativo. Potestativo significa que o goberno local tiña a posibilidade de sacar esas plusvalías ou de poñelas. Puxeron as vostedes.
Houve outros concellos que non as puxeron, vostedes puxeronas. E aquí creo que foron outros, e non vostedes, os primeiros en falar de que había que ou retiraras progresivamente. E iso fixo este goberno. Parece que non vos gusta o que vos digo. Doi o que vos digo, que tedes que interrumpir. Doi o que vos digo. Polo tanto, esta baixada é deste goberno, é evidente. E os primeiros que falamos de feito, que se hoxe houbera reclamacións por cobro indebido das plusvalías, ainda habería que pagar os vosos cobros indebidos durante eses anos. Polo tanto, eu creo que queda bastante claro que aquí se actúa con responsabilidade, con coherencia, e que todos eses corsés que nos van impoñendo temos que sortealos. O señor Crespo, cando foi ao anterior debate de orzamentos, dicía: eu aseguro-vos, está nas actas, eu aseguro-vos que baixando ao 0,4 no ano 2016 tedes máis ingresos. Totalmente imposible. Este ano, co 0,46, os ingresos foron exactamente os mesmos que no ano 2015, é dicir, que a previsión de orzamentos do ano 2016. Se baixáramos ao 0,40, teríamos baixado moitísimo a recaudación. Por lo tanto, o señor Crespo, claro, montouse aquí un galimatías, que a la vez eu con 0,4 consigo máis ingresos e tal. Non, houberan sido menos. Por qué? Porque esa regularización catastral que entrou en vigor, pero que ainda non se recaudou. E ainda non sabemos cando se vai recaudar. Por certo, que ainda así... Sí, perdón, unha cuestión de orden, perdón. Sí. E que hasta minten no que din. O Executivo 23, na reunión de 23, entregoulle o orzamento. O 23, nesa reunión, que tanto se sulfuraron vostedes, sí que se lles entregou o orzamento. Polo menos pídanlle disculpas. Home, claro. Vostedes dixeron que era pasado dalo, home. Bueno. Home, non fagan o ridículo, Toño. Acabas de dicir que era pasado dalo. Eu xa estaba vendo aquí... Bueno. Bueno. Non, eu quero continuar. Bueno, continúe, señor. Despois desta evidencia, continúe, señor Tenente Alcalde. Teresa. 23 de marzo. Fai un mes, 23 de marzo. fai un... De marzo. Pero na primeira reunión, Que un error o ten calquera, hombre, pero pide disculpas. Toño, equivocaches te xa está. Non pasa nada. É un erro xa está, hombre. Bueno. Señora, perdón. Teresa, eu creo que está o tema bastante claro. Continúa, Nico. O señor Teniente Alcalde. Ben, a ver se collo fío outra vez, porque con tanta interrupción aquí todos os concellos poderán falar, e pido respeto, porque eu teño a miña intervención e todos teñen que respetala. Por lo tanto, continuar. E espero que da parte das filas do Partido Popular tamén se respete. Non, fala ao aire. Anda, veña. Ti estás falando. Ben. Continúo. Pincho, eu creo que é suficiente, por favor. Gracias, veña. Continúe. Espero que cando remate os sonidos guturais o señor Varela continúe. Xa? Vale, continúo. Ben, entón non só rebaixamos a carga impositiva dos larinenses, este ano vai ser rebaixar a carga no IBI, é dicir, unha vivenda media de 40.000 euros de valor catastral, con vostedes, cando vostedes está no goberno o último ano, pagaba 200 euros. Ora vai pagar 160.
é unha rebaixa do 20%. Polo tanto, eu creo que iso van notar os cidadáns, e iso é bo para os cidadáns. Créanme que é bo para os cidadáns, porque iso vaise notar no peito de todos os cidadáns. Ben, sigo debullando un pouquinho orzamento. Sei que hai cousas que non lle gustan, porque, mire, tamén hai unha xestión que non só orzamentaria, e é que tamén fixemos justicia impositiva desde o urbanismo, porque fomos dos primeiros concellos de Galicia en aplicar a sentencia do Tribunal Supremo para que se reducira a carga nos solos con planeamento non detallado, ou tamén algo que deixaron vostedes, que era os que tiñan a ampliación da cuarta fase que estaban pagando un IBI exagerado nuns terrenos que non podían ocupar. Eso tamén provocou unha merma nos ingresos deste concello. Por lo tanto, a responsabilidade deste goberno, facendo esos orzamentos, na xestión diaria e tamén na responsabilidade por cumprir con eses corsés que nos marca o goberno do Estado, os cales estamos totalmente en contra, pero que non queda máis remedio. Por certo, a nós este ano, seguramente, estamos todos convencidos de algo que dixo o señor Crespo ao principio, que imos ter moitos máis ingresos dos que constan neste orzamento. Seguro. Imos ter moitos máis. E gustaríanos metelos aquí nesta partida de ingresos, e dicir, vamos gastar estes cartos nos cidadáns de Lalín, pero que vostedes non deixan. Vostedes nos deixan, porque se metéramos ahora 600.000 euros máis de ingresos, probablemente incumpliríamos a regra de gasto. Por lo tanto, ese corset funciona en todas as ocasións, incluso cando hai un beneficio para este concello. Sí, o goberno do Partido Popular, home, vostede está no Senado saber algo deso. O goberno do Partido Popular, sabe ben. Ahora parece que Montoro é un marciano que veu aquí e apareceu de outro planeta. Ben, pero imos aos gastos. Cir, falan aquí de chapa e pintura. A mí sorpréndeme moito chapa e pintura, home, pois claro que hai que conservar as cousas, hai que tratar de conservalas. Pero, entre medias, entre o seu despilfarro brutal e absoluto que endebedou este concello e o que vostedes din que hai chapa e pintura, nós estamos no termo medio. Hai que conservar as cousas e facer aquelo e executar aquelo que é ben necesario. Por certo, quería tamén despois que a señora interventora, a petición do grupo de goberno, poida explicar o asunto ese das pistas, e esa en execución das pistas, das que, por certo, tamén foron vostedes bastante culpables no retardo que puseron no pasado verán. Falaban de favorecer o comercio, eu creo que non miraron as partidas, non? Falaban de favorecer emprendedores, volvo a repetir, non miraron as partidas, e falaban de que este goberno non apoiaba os sectores productivos. Mire, todos os cartos que ven nos capítulos 2, como Plan Talento, como apoio a novos emprendedores do DUSI, esas partidas realmente están multiplicadas por 5. É dicir, se o Plan Talento ten 12.000 euros aí na partida, quere decir que son 60.000 coa aportación dos fondos europeos. Se hai 15.000 euros tamén a marketización e apoio a novos produtores, a produtores locais, quer dicir que se hai 15.000, aí hai 75.000 euros. Por lo tanto, esas partidas reais vanse notar e moito neses sectores productivos dos que vostede fala. Moito máis que calquera orzamento que vostedes tuveran previamente, porque nunca fixeron este tipo de apostas. E o mesmo na conciliación e o mesmo en todas as políticas sociais que está introducindo este goberno. E quero dar unha cousiña tamén moi importante. Falan, non, é que son 4. Si, somos 4. E eu creo que estes orzamentos están enriquecidos polas políticas que queremos levar a cabo os 4. Cada un nos seus eidos, pero todos consensuados. Mire, asegúrolle, non sei as pelesas que tiñan vostedes facendo os orzamentos, que algunha me consta, pero asegúrolles que nós non tuvemos ninguna. Asegúrolles que nós non tuvemos ninguna. O único que tuvemos son moitas horas todos xuntos traballando. Nin a primeira. Pero non tuvemos ninguna. Pusémonos de acordo. A única, pois, hubo un imprevisto, pero realmente ese imprevisto non afectou a este goberno a hora de tomar decisións e cuadrar os presupostos
como así nos facían refletir de intervención, que decían que, bueno, que seguramente as partidas non estaban ben dimensionadas nun primeiro cálculo e houve que redimensionalas. Pusémonos todos de acordo, pusémonos a traballar, buscamos moitas partidas que estaban inexecutadas. De feito, eu creo que o grado de execución destes orzamentos vai ser moitísimo máis elevado que en orzamentos previos, porque buscamos partidas que quedaban aí destas pequeniñas de 2.000, 3.000 euros, que ás veces non se executaban, e decidimos ir quitando un pouquiño, non todas, porque é evidente que sempre hai que ter unhas bolsas. Hai que ter unhas bolsas para as contingencias que puderan ocurrir ou para novas demandas que chegan dos cidadáns. Por último, tamén quería rematar dicindo deses compromisos que falan vostedes, unanimidades plenarias, que hai que recoller, bueno, pois, os meus compañeiros, como Teresa e Paco, falaron de que vai recollido o asunto das bandas, falaron de que vai recollido en parte da ED, a parte de outros esforzos que hai a emprendedores, como xa dixen, falaron de meter non sei canto en pontes descoñecidas, é dicir, vostedes queren investir seguindo a súa liña habitual en cousas privadas, meter os cartos en cousas privadas, porque falaron aí dunha ponte que é privada a día de hoxe, pontes privadas, e así está atestiguado neste Concello, non está inventariada esa ponte, desde logo. Entonces, se vostedes, xa sei como facían antes, como o muro de Doade, claro, o muro de Doade, metían ali as palas, non pedían permiso ao patrimonio, e a lo loco. Pero así non se traballa, polo menos, ese non é o noso xeito de traballar. Pero se queren, eu falolles da unanimidade que tuveron vostedes, de comprometerse a apoiar a aportación municipal para o DUSI, e ves ahora que van incumplir. Ves ahora que van votar en contra dos orzamentos cando din, acordo plenario, comprometerse a habilitar, é dicir, por unanimidade, comprometerse a habilitar crédito suficiente por importe de 1.250.000 euros para financiar o proxecto Estrategia DUSI la LIN Suma 21 no período 2016-2020, cusa distribución é seguinte. Vale. Eso comprometerense vostedes por unanimidade. É dicir, unha das mellores cousas que lle teñen pasado a este Concello, parece que a vostedes non lles gusta. Parece que van votar en contra deste acordo que vostedes mesmos tomaron por unanimidade. Un acordo moito máis importante, perdónenme vostedes, que facer a ponte de Cristimir, que hai que facela, a ponte de Cristimir e Vendorio, que haberá que facela, cando se aclare esa propiedade ou se o veciño nos pasa a propiedade. Claro que haberá que facelo. Pero, desde logo, este acordo é moitísimo máis importante de maior calado para este Concello que aqueles dos que vostedes falan, moitos deles recollidos polo señor secretario. Tamén. Ben, pola miña parte, en canto a esta intervención, vou rematar dicindo que, é certo, a min gustaría meter uns orzamentos que se pudieran meter a recaudación extra do IBI, que se pudieran meter outras recaudacións que seguramente haya maiores, e todo eso dedicalo aos veciños, e sobre todo eso non dedicalo únicamente a amortizar débeda. Porque vai chegar un día, como sigamos así os concellos intervidos, que reduciremos a mínima expresión a administración municipal. E iso estáse notando cada día, xa mesmamente no persoal. Hai un acordo de persoal con varias forzas sindicais, cousa aquí extraordinaria. O ano pasado, no pleno do ano pasado, decía José Antonio, que vos reclamou o CESIF. Bueno, pois ahora non reclamou ninguén. Ni o CESIF, nin a CIGA, nin Comisións, nin o ST. Ninguén. Están todos de acordo. Están todos de acordo porque hai traballadores e traballadoras que foron declarados irregulares na Inspección de Traballo pola súa nefasta política laboral, algo que no pleno do orzamento do ano pasado xa dixen, calquera día vai estoupar a bomba de reloxería que vostedes nos deixaron. Advertino, logo chegou a Inspección de Traballo a darme razón 6 meses despois. Advertino en decembro do 2015 que eso iba a suceder. E así estamos. Entón, eu creo que de xustiza ir pouquiño a pouco dando os atrasos, pero é certo, a regularización ainda non está e a regularización vai costar moito. E esperemos que a regularización, que os sindicatos e tamén os traballadores, pois, pouco a pouco vayamos chegando a acordos para ir regularizando, porque de golpe este Concello non pode, non ten pulmón para iso, e teremos que ir facendo pouco a pouco. Espero que vostedes, neses casos, sexan xenerosos,
como deberían ser xenerosos, neste caso, aceptando que este persoal ten estas necesidades. Ben, sen máis, dou a miña intervención por rematada, esperando que todos estes argumentos pesen máis en vostedes que a mera intención política de retrasar a aprobación dun orzamento. Porque, se votan en contra, vostedes saben que este orzamento pódese sacar adiante. Depende de vostedes que o orzamento estea máis ou menos tempo en vigor. Depende de vostedes, ni máis ni menos. Non aprenden, perdón, polo que falamos antes, é unha cuestión, perdón, eu voulle pedir á señora interventora ser tan amable que explique o porqué das pistas, porque o que me faltaba que nos botaran a nosa culpa de un tema que a min personalmente me obsesiona bastante, ademais, como ela moi ben sabe, e que foi o único motivo de discusión que tiven con ela en 2 anos. Unha cuestión de orden. Ten algo que ver co presuposto este que estamos xa falamos debatindo? de antes, sí. É en o que dixo José Antonio. O sea que non te intendes escaquear deste tema. Vai non explicar. Xa sabes o que te queres escaquear, sí. Foi en relación ao que dixaches antes con ese tema. Adiante. Señora interventora, adiante. Sí. Bos días a todos. Como se notan as cousiñas? No tema que me están preguntando, que son as pistas, como ben sabedes, foi obxecto dunha modificación de crédito que ten un prazo de exposición, despois hai que facer un expediente de contratación no que se presentaron varias ofertas. Se neste tiveremos axudicado esas pistas no mes de decembro, como advertimos en pleno, en ningún caso poderíamos ter pagado ou abonado, incumplindo entonces a morosidade, antes de peche de exercicio. Peche de exercicio este ano fixose en abril de 2017. Nese momento nos pechamos cun superávit de 2.900.000 e un remanente de 3.006.000 euros, co cual, baixo ningún concepto, se podía incorporar esas pistas por a vía habitual de incorporación de remanentes, porque non hai marxe. E o superávit, a día de hoxe, como non están aprobados a Lei de Orzamentos Xerais do Estado, non se pode utilizar salvo que sexa para amortización de débeda. Unha vez que entren en vigor a Lei de Orzamentos Xerais do Estado, na que ven previsto a posibilidade de que os concellos fagan inversións financieramente sostibles, teráse que preparar o expediente para valorar a tramitación destas pistas como unha inversión financieramente sostible e o liberán a pleno. É dicir, o que levo dicindo a empresa varios meses, o pasa que algúns parece que non queren escoitar. E logo, algúns tamén, non digo vostedes, estou falando, e algúns tamén van polo rural dicindo que se non se fan as pistas é porque pola incompetencia deste goberno. Perdón, a señora interventora non podes dicir nada. Antonio. Vale, tranquilo. Se interveu a interventora non a petición nosa, nin a petición dos outros, supoñemos que lle podemos preguntar, non? Adiante. Ben, señora interventora, iso que vostede di que eu non dubido, si fora un mes antes, podríase ter axudicado? Estarían axudicados? Digo máis fácil. Si Mire, fora un mes isto antes, veo aquí, mira, aprobación de modificación de crédito. A proposta do goberno veo aquí ao pleno, recordo que creo que de agosto. E veu sin consensuar con ninguén. Entón, perdón, creo que a pregunta é moi clara. Se un mes antes chega isto, si se podería aprobar. Non, perdóname, non que veo o pleno seguinte, é dicir, veo o pleno ordinario unha proposta de vostedes, sin consensuar, non, veo sin consensuar unha proposta de vostedes, veo sin consensuar. Nos votamos en contra porque non a consensuaron. Logo sentáronse con nós que a consensuaron, e veo o seguinte pleno ordinario, un mes. Ese mes era máis que suficiente para haberlo adxudicado no ano pasado, cumplindo todos os plazos. Seguro que me correxa a interventora. A min díxome que non. É dicir, o acordo que tomamos aquí para adxudicar as pistas con eses remanentes... Aprobando a modificación de crédito no pleno de setembro, dis? Ou no pleno de Non, un mes antes. É dicir, se hubieran aprobado en agosto. Sí. Si tuvieran aprobado en agosto sería posible. Equilicuán, xa está claro de todo, non diga máis nada. Acabouse. A ver, perdón. Espera, no, falo eu. Perdón, porque aquí se está intentando tapar o tema. E hasta aí podíamos chegar. Acaba de decir que se fose no mes anterior era posible. Posible, verdad? Vale. A ver, vamos a ver. Posible, sabe, a ver, Pincho, perdón, sí. Pincho, eu creo que, mira, ti máis, perdón. No, o que digo, se me respetas, por favor. E digo que porque ti máis eu somos dunha xeración que vimos Barrio Sésamo, acaba de decir que un mes antes, cando le... Podo falar, por favor?
Un mes antes, acaba de decir a señora interventora, como leva o alcalde do goberno dicindo meses e meses, que era posible. E o mes seguinte, como advertimos no pleno, xa non era por plazos posible. E agora... E a culpa é nosa. No, a culpa é nosa que levamos a Por si, proposta por o mes traerlo sin anterior. consensuar, sí. Por traerlo sin consensuar. quen votou Que que vostedes non? non tiñan os votos suficientes. Sí, e que non días máis claro, para atrás. claro. E despois pactarlo con nosco e nós votamos. Moitas gracias. Votaches... Claro, Como? Pero, claro. Pero por favor. Eu creo que é máis que evidente que a señora interventora que decir que cando levou... Sí, é increíble, sí. Que cando levou a proposta este goberno a pleno era posible e despois, como advertimos, non era posible. Es lo de cerca y lejos de Coco, ¿te acuerdas? Pues eso, de acordo. Continuemos, perdón, vamos a poñer un pouco de orden despois de quedar claro que o goberno sempre dixo a verdade que se fose un mes antes era posible ter as pistas feitas e que algúns van polo rural, algúns, non digo aquí, algúns van polo rural dicindo que se non están feitas é por culpa de incompetencia deste goberno, sí. Señor Cruz, sí. Señor Pincho, non tes a palabra, Señor, no, eu creo que o que dixo están aquí os dous técnicos máis importantes deste Concello, creo que é evidente. Señor Cruz, non sei se quere falar en este turno, adiante. Menos mal que quedaron claros os temas, non? Gracias, por certo, señora interventora. Xustificar o meu silencio, porque desde que empecé con esta andaina, dixen que iba a intentar fiscalizar, e isto é o que intento facer. Escoitados todos os argumentos, quero empezar mencionando que se falamos de irresponsabilidade ou de responsabilidade, tampouco o goberno de Lalín ten que ter medo, porque reconoceuse neste pleno que hai formas de aprobar os presupostos sobradas e que esas formas pasan por unha moción de confianza. Obviamente, defender a miña postura de sempre de intentar deixar que o goberno gobernara e enfatizar na postura que desde o primeiro momento dixo que nadie se senta a dialogar comigo e creo que queda claro e patente neste pleno e neste período no que estuvemos vendo as negociacións entre PP e goberno. Ao non sentarse a negociar comigo, ao non aprobar nada, ao non facer un xesto de simpatía, obviamente pode parecer que vai ser o meu voto negativo. E reitero, pode parecer. Eu creo que o pobo de Lalín ten que estar tranquilo, porque unha moción de confianza probablemente sexa unha das posibilidades máis democráticas para levar a cabo este tema. Creo, se non me equivoco, que existen dúas posibilidades de pedir moción de confianza durante o ano. Nestes momentos sí que quería enfatizar, para poñer un pouco máis nervioso o goberno, que debe tomar esta decisión de que se van pedir dúas mocións de confianza, eu non me sinto respondido na prensa ante unha das preguntas claves que fixen e que creo que hai que darlle un pouco de máis bulo. Non bulo, sino de transparencia, de información e de que chegue de non cerrar as canles de información. Reitero e reiterarei neste pleno no seguinte, preguntarei se o Concello de Lalín está inmerso en algún xuicio e vai estar inmerso o señor alcalde en algún xuicio próximamente. E gustaríame outro día, como xa non ten a ben nin de dialogar, non ten a ben xa de escoitar as miñas exposicións, márchase durante as preguntas, ahora preocupa moi se eu falo ou non falo. Ahora vou falar. Pois aí queda esa valoración. Despois de escoitar todos os argumentos, rectifícanse moitísimas mentiras e o silencio meu, sí que coa humildad que quero que o pobo de Lalín que o saiba, constátanse neste pleno que houve moitas mentiras. Unha delas é o 1 millón de euros da regularización do personal, que non aparece por ningún lado. Se aparece, pois que o expliquen. Durante as exposicións parece que o goberno fala en tantos por cen, porque, claro, interesa moitos tantos por cen, vese que só se fala de cantidades cando a cantidade é un pouco abultada en temas de sogama ou temas onde se quere facer esa crítica. Eu, claro, se me pedides o apoio para votar a unha cousa na que nadie falou comigo, toda esta xente que sí que fala, os veciños de Cadrón, os veciños de Votos, as bandas que non as vexo
non vexo que se estea cumplindo o acuerdo plenario, e como non vexo que se estea cumplindo o acordo plenario, son pesimista, ademais das falta de confianza. No pleno tamén se constata clarísimo, e isto sí que genera na miña persoa desconfianza, que tanto por unha parte como por outra se pretende vender quen fixo unha cousa. Entón, é obvio que o IBI, o PP só quere levar á súa cancha, e as plusvalías aínda mico ten a osadía, ademais de comprometerse en campaña a eliminalas, de decir que se eliminaron porque xa nós falamos deso. Carallo, par sopas. Eso é ser valiente. Unha vez visto o presupuesto, o pobo de Lalín debe saber que a mí se me entregou no último momento e con serias desconfianzas de que en internet, na sede electrónica, haya cousas que a mí non se me colgan. Eu aí non chega a miña preparación para, xa o dixen nas comisións informativas, non estou tendo as mocións e hai documentos que eu aí non tive. Iso que quede constado, que conste. Como vou aprobar uns presupuestos onde hai retribucións, e afirmo, onde hai retribucións ilegais aos grupos? Como vou aprobar iso? E ustedes saben, e hai complicidade. Outro día demando que expoña un funcionario algo e molesta que o demande. Pide o PP ou interesanos a nós e xa aí cambia a cousa. Dadevos conta de que existe unha estigmatización xa non só hacia min, hacia moita xente do pobo de Lalín, e que vades ter constancia no día a día. E o pobo de Lalín ten que ver, porque claro que politizamos todo o que queremos. Chegamos aquí e politicístase todo. Despois falase de hai que dicir números, ten que chegar o outro a dicir un par de números, pero a mentira, eu dixen que na mentira non iba a estar cómplice, e non vou estar cómplice de actuacións para amigos, e díxeno. E é a miña sensación, teño esas desconfianzas e vexo día a día en actas de xuntas de goberno, entonces o pobo de Lalín debe entender de que pouco cambiaron as cousas e que deben intentar tirar hacia outro lado. Como vou apoiar un presuposto que ten facilísima forma de aprobar? Non é para nada fundamental. Puderon ter aprobado xa fai desde 4 meses ou os que quixeran. Como vou aprobar un presuposto no que, reitero, unha vez que se fai o desgaste político que se fai cara a miña persona, pois tamén non vou facer o cara a vos. Vos comprometestes-vos a non cobrar. Como vou aprobar un presuposto para xente que escribe mentiras? Como vou? E cando digo mentiras, digo con todas as da lei. Estamos manipulando os medios de comunicación. Estamos dando cartos, moitísimos cartos para publicidade. E vou non decir aquí alto e claro. Como vou a decir que vou aprobar unha cousa cando se pode desconfiar facilísimamente de que se intentan comprar vontades, porque hai productividades que son exageradas. E cando eu estaba no goberno, cando eu quería dar unha productividade, ou cando alguén me pedía dar unha productividade, pretendíase que explicara que eso era problema de intervención. Claro que intervención puxo as súas pegas legais que eu entendín hasta onde chego a entender, pero había as responsabilidades non se querían asumir. E cando queríamos desgastar a alguén, ali estaba. Como vou aprobar un presupuesto de unha persona como Nicolás que é capaz de facer un proxecto do sin chamarme un solo día para preguntarme se tiña intención de algo? E cando eu suxería ter intención de algo, vin como houbo que impoñerse. Falemos das auras de Moimenta, falemos da subvención da caldeira de Moimenta. As cousas, si usted, señor Nicolás, é capaz de decir que se eliminaron as plusvalías porque houbo alguén que falou delas para eliminalas, eu voulle decir que se puxo a caldeira de Moimenta porque eu lle dixen ao señor Tomás, levántate que en ti non é que confíen, pero a ti teñenche medo. Non había os cartos para a retención da caldeira de Moimenta. Nesa mesma xuntanza, eu tamén logo voume acaparar a caldeira de Moimenta, porque tuven que petar na mesa. Despois de todo isto de petar na mesa, vamos a decir que hai
unha serie de mocións que non están incluídas no presupuesto. Eu non podo votar para algo, nin podo votar con alguén que é capaz de votar en contra de cousas para os seus veciños máis cercanos. E xa non é falar daqui ou dalá. Non podo votar por unha cousa que non está aí. Non está o alcantarillado de Cadrón, non está o alcantarillado de Botos, non votades nada a favor, non queredes limpiar a Casa da Xuventude, a Fonte, non podemos votar. Como vou a votar para pagarlle con fondos públicos a xente que fai traballos políticos como andar con un cartelito? Mire, para andar con un cartelito, vayan ustedes diante dos xueces, lévenme diante dun xuez, eu ali responderei, chámenme tránfuga diante dun xuez, eu son dono da miña vontade, son dono da vontade de moita xente que me está apoiando e vou non facer así. Polo tanto, si falamos de dietas, si falamos de productividades, é exagerado, como que non hai cartos aí? Sobran cartos e non os había no seu momento, non se podían pagar. Falamos de remanentes. Pois estamos reconocendo de que hai remanentes, estamos reconocendo de que é solvente o Concello, estamos reconocendo cousas que a mí non me gustaría reconocer, pero eu vou a reconocer. Neste pleno eu escoitei que a situación económica do Concello de Lalín era boa, eu defendín nunhas eleccións que non era boa, e vin os datos, e teño que decir ao povo de Lalín, como usted, señor Nicolás, ten que decir que o DUSI ten un traballo previo dunha serie de xente. Como non pode reconocer vostede que o DUSI só vai a servicio de obras moi centradas no núcleo urbano? É obvio que no núcleo rural se están olvidando del. Eso é un argumento increíble para poder rebatilo. Como vamos a aprobar algo que nin siquiera nadie dou a posibilidade de decir vamos a intentar meter algo no DUSI? Non, ustedes non falaban con nadie. Ustedes que non tiñan problemas. A ver, que non había pelexas para cuadrar. Eso dirán vostedes. Pero aquí o que sí que cheira é que hai xente que non pide nada. Hai xente que se nota que non pide nada, porque ves as obras para onde van. Unha vez falado de que existen remanentes, que existen cousas que non dan gastado, a mí non me preocupa. Eu teño que adaptar máis leyes. Son capaces de presumir en pleno de que rebaixan a deuda e ao mesmo momento que presumen que rebaixan a deuda, coñecen que Montoro lle obliga a rebaixar a deuda. É curioso. Aquí queremos envolver. E o tonto é quen sea. Si seguimos falando de remanentes, vese que non é imposible gobernar un Concello de Lalín con remanentes, e vese que non é imposible con modificacións de crédito. Entonces, que problema vai ter o povo de Lalín para estar intranquilos? Séntense a negociar. Obviamente, está enquistado o problema, eu gustaríame nesta intervención dar un pouco de positividade e decir, hai novas formas, e hai formas de falar ca xente, e non como se fixo comigo. Como se fixo comigo é con un sector da población que lo cuides pagar moi duro. Ides ter problemas para revalidar o que fixestes. Eu traballei polo cambio, e porque traballei polo cambio, fume a concelleiro non adscrito, señores. E desde concelleiro non adscrito, obviamente, pode desaprobar con moción de confianza. Recoñeceuse neste pleno, polo tanto, obviamente, hai que lle dar valor a unha figura legal como é o concelleiro non adscrito. Falamos de que existe superávit, falamos de que as partidas de propagandas son excesivas. Falamos de que en AED hai bo rollo. Bueno, eso... E despois, fiarse das palabras dunha... A ver, eu da palabra non me vou a fiar, obviamente. Si hai 60.000 aprobados, hai 60.000 aprobados. Metelos xa hai. Porque unha modificación de crédito é posible. Por logo, se é posible, sería posible tamén anteriormente facelo. Eu non me podo fiar das palabras. Vos non estamos falando de AED. Vamos a seguir falando de AED. E decir unha cousa, decirlle ao señor alcalde, non actuar é delito, que non teñamos estructura algúns para leválo e sentalo onde e non teñamos o apoio económico e non teñamos a capacidade de xogarnos o que nos temos que xogar, é delito. E teña cuidado, porque as mocións de confianza son dúas, e teña cuidado porque hai que rascar o bolsillo, e cando se cometen errores hai que rascar o bolsillo. E vou decir que non se pode andar por aí insinuando ou negando cousas. Obviamente, quería ser positivo, aquí tengo a miña... Agradezco. Aquí ten a miña vontade de negociar, de sentarme co goberno. Obviamente, eso será reconocido
goberno que comigo non se sentou nadie, ou non se sentar, sería absurdo se eu agora chego aquí e digo, pois voto a favor dunha cousa que nadie negociou comigo. Obviamente ten razón o PP niso tamén no das pistas. Se nadie se senta con nadie, aínda vai ser oye, vos queridas aprobar o que era voso. Bueno, pois vale. Non hai problema por que os cartos queden nos remanentes. Non hai problema por seguir gastando as cousas con modificacións de crédito. Reitero que a información se me dou ao final de todo. Reitero que me gustaría sentarme a negociar en igualdade de condicións, non, porque eu sei, e iso é a verdade, non podo sentarme a negociar con igualdade de condicións nin con PP, nin con goberno, porque non estou nesa potestad, nin nese poder probablemente de representación, pero sí que represento a moita xente. Unha vez falado isto, chamo a un exercicio político, é dicir, se vos podedes facer política, eu chamo a un exercicio político ao señor Cuíña a baixar os fumes, a que este curso de educación acelerado, de educación e de civismo que nos está dando a posibilidade de estar aquí sentados, baixe eses fumes, baixe á terra, baixe a negociar, séntese con calquera, explíquenos a calquera, o que neso teño que reconocer que a vontade de Nicolás era mellor, baixense, expliquen, estudien, propoñan, cheguen a aprobar, xeneren confianza, teñen a posibilidade pronto. Comprométanse o venres a apoiar unha actuación mínima do concelleiro non escrito. Comprométanse a valorar, decir a verdade, non xogar ca prensa. Comprométanse, e reitero, creo que na miña intervención volvín a repetir bastantes cousas das cales se me quixo levar a xuicio por elas. Pídanlle disculpas a esas persoas e non veñan, porque aquí traeránse textos que haberá que facer comentarios de texto desas cousas que se leron, e mismo de actas. Pidan disculpas, baixen do carro, que senón aquí o que vai primar é a valentía, e por valentía a este concelleiro nada ten que ganar ni nada ten que perder, pero os veciños de Lalín sí, eu non me vou a mover por coaccións, nin por presións, nin por compras, nin por pagar voluntades, nin por nada. E digo por presuntas, porque houbo e hai moitísimas cousas das que desconfiar que aquí se está traballando xa pensando no futuro electoral máis que de outra cousa. Polo tanto, tamén quero insistir, a RPT é unha competencia do Pleno, o Pleno aprobará a RPT cando teña a ben aprobarla, e iso tamén se recoñeceu neste Pleno. Deixense de revesar e embarrar o xogo na prensa, deixense, fagan unha limpeza de intencións e empecen a negociar si queren comigo. Polo tanto, xa creo que presagian o meu voto. Moitas gracias. Lembro que estamos no último turno. Eu creo que o xusto é que teñamos intervencións semellantes ás que ten todo o mundo no último turno. Entón, negocio rapidamente co señor portavoz. Vai falar Pepe, non? Digo, co señor portavoz, 20-25 minutos, parece. Ninguén máis, pecho eu e xa está. Eu, como sabes, son breve. 20-25, estamos de acordo? Pero é o que se hablou no último turno. 20-25, vale? Non digo máximo, quer dizer. Sí, no turno de peche. Vale, digo. Estou negociando, digo, para tal, vale. No, quero decir, perdón, quero que ven claro, digo, é o último... Adiante. Adiante, por favor. Os orzamentos son, señor Vilariño, un documento político. Eu pareceme moi ben que vostedes se queiran escudar nos números cando lle convén. Eu tamén o faría, é lexítimo. Pero mire, sin entrar en toda a súa exposición, que sería longo, entón eu non me chegaría uns 5 minutos, e quero que me cheguen, e tome nota, xa verá como van chegar, dicirlle a vostede que, mire, o feito de que fixeran falar aquí a interventora pareceume ben, porque quedou demostrado que co tema das pistas, se ustedes cando trouxeron aquí a pelo, sin haber negociado nin con ninguén, e cando non tiñan a maioría absoluta, Juan José xa había
marchado do grupo, se vostedes aquel pleno que trouxeron aquela proposta e que nós lle votamos abaixo e que despois, 15 días despois nos sentamos e a pactamos sin ningún tipo de problema, a hubiéramos traído xa pactada ao pleno de agosto, esas pistas estarían executadas agora. Créame, eu algo desto sei, e asegurolle que estaban executadas sin dúbida, porque ese mes foi crucial, e a culpa foi de vostedes, por dúas razóns. Primeiro, por non saber cantos remanentes tiñan hasta tan tarde, punto primeiro. E segundo, desde que souperon os remanentes, tuveron que saber, perdón, unha vez que souperon os remanentes, unha vez que souperon os remanentes máis ou menos a finales de xuño, estuveron xeme hasta o mes de agosto, que é cando trouxeron a proposta. Oiga, tuveron 2 meses. Marcho do pleno, porque o morro xa é extremo. Bueno, perdón pola broma, pero continúe. Ben, O morro xa é extremo. polo tanto, señor Vilariño, no tema das pistas creo que quedou claro. E outra cousa que lle quero decir é que, mire, señor Vilariño, nós non fomos un desastre nin fomos unha excelencia. Unhas cousas fixémolas ben e outras fixémolas mal. Pero, mira, xa está ben de arrimarlle tanto a ascua a sardiña. As cousas que máis criticaron vostedes é as que máis rendimento lle quitan. Este goberno tuvo que endeudarse para facer cousas. Despois, claro, aparece vostede como un pavo real aí cor de Samsung, que eu faría o mismo, pero claro, vendendo que hai unha escaleira aí psicodélica. Eso é certo. Pero claro, para ter esa escaleira houbo que facela. E agora, en serio. Xa lles gustaría a vostedes conseguir un anuncio a nivel mundial como os conseguiu o señor Vilariño? Sí, xa me gustaría. Se quer explico-lle como fixo Samsung para escoller la LIN. Eu sei, non? Eu non o sei. Eu tamén o sei, Eu non o sei, de verdade. Ben, deixámoslo para outra historia. Cerrando, para cerrar, dixen 5 minutos e vou cumprir. Van 2 minutos, quedanme 3. Rexeito o victimismo deste goberno, como puxo o señor Vilariño e máis o tenente alcalde. Rexeito. Por 3 razóns, vou dar 3 razóns. A primeira é porque a nós entendemos que hai unha falta de lealtade. É falta de lealtade moitas cousas, pero seguir afirmando, como afirmou o señor Vilariño, que colleran o Concello endeudado, cando hai aquí un certificado de interventora con 5 millóns de euros, é cando menos unha falta de lealtade do meu punto de vista, porque aquí está un certificado que pedimos nós cando nos marchamos do Concello a interventora, Estado das Arcas Municipais da débeda en solitude do Grupo Municipal do Partido Popular. Cando marchamos o día 13 do 6, había 5.435.073,99 euros de débida viva. E había nas arcas municipais 4.600.000 en cash, 4.649.998. Quere iso dicir de que a diferencia eran exactamente 785.075,38 euros. Quere dicir que vostedes sempre falan arrimando a asco a súa sardiña e non respetan o que é certo, porque se o Concello ten tan boa saúde económica é porque nós o deixamos así. E con respecto ao que decía o tenente alcalde de secuestrar a vontade popular, iso é sempre moi opinable. Nós, por votar en contra do orzamento, que é perfectamente lexítimo, que somos a oposición, non secuestramos a voluntade popular, en absoluto. Nós non secuestramos a voluntade popular. En todo caso, xuntastes vos 4, e se cadra había máis secuestro de voluntade popular en xuntarse 4 contra 1, con único objetivo de despexar a acción do goberno que no resto. Por lo tanto, nós non secuestramos a voluntade popular por votar en contra do orzamento. O punto primeiro. O punto segundo. Eu acuso-vos de incapacidade. Por que? Porque neste convenio non vexo ningún convenio con outra administración. É dicir, que se quitou de outras administracións que veña recollido aquí? Nada. Creo que este ano e o pasado foi o único que non había nada. Por que? Porque non pidistes nada. Ou non vos lo deron, ou non o pidistes, nin na Xunta, nin na Deputación, nin no Estado. 3 administracións que están periféricamente por enriba nosa é que non se lle pide nada. Por lo tanto, iso é incapacidade. E logo na liquidación do presuposto que nos destes e que estamos debullando, vemos que non consigna parte do consignado non o gastaste. En algún tema pode ser entendible, pero noutros, como no comercio, por exemplo, a pasta que quedou sin gastar no tema de comercio, a pesar de que vos dicíades que iba a ser o buque insignia, pois está aí para ver, eses datos están aí, podémolos contrastar cando queirades. Por lo tanto, incapacidade por non gastar o que tedes consignado no orzamento do ano 16 e incapacidade por falta de convenios. E remato, último punto, dixen que iba a dicir 3, e ven que cumplo os 5 minutos. Isto non está aprobado non por culpa nosa.
efectivamente, dixo nun escrito que hai fórmulas para poder aprobar. Se vostedes en tempo e forma, no mes de outubro, cando nos dixeron que nos iban dar o esqueleto do orzamento, se vostedes nese momento agarran e o que fixeron en abril o fan en outubro, nós, hipotéticamente, se lle dicimos que non, porque era o mar normal do mundo, que somos a oposición, nós non facemos o orzamento do goberno, é lóxico. Se nós lle dicimos que non no mes de outubro, cando tiña que vir, vostedes poden sentarse connosco, podemos xemer un mes, podemos xemer dous, vostedes no mes de decembro agarran e solicitan, meten isto, se non dan pactado, nin con un escrito, nin co PP, o que agora pasou, pudo pasar no mes de decembro, vostedes meten unha moción de confianza, como fixo Lores en Pontevedra, por falar dun membro dun partido distinto ao noso, e hoxe tirían o orzamento aprobado hai xa 2 ou 3 meses. Tirían o orzamento desde finales de xaneiro ou como moi tarde desde finales de febreiro, vale? Por lo tanto, se non o teñen, é pola súa incapacidade e queren botar a culpa a nós. Non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Remato eu, e non quero abrir ninguna espita máis en este debate, primeiro dicindo varias cousas. Eu digo absolutamente de corazón. Miren, un goberno coa tripartito, evidentemente en pura teoría non é fácil, non? Pero moita xente auguraba, hoxe non vou dicir o das trompetas de Jericó, bueno, xa o dixe, moita xente auguraba que íbamos a ter graves problemas e a verdade é que funcionamos a día de hoxe como un grupo de amigos. É certo o que dixo o tenente alcalde absolutamente de que non tivemos ningún tipo de problema a hora de facer este orzamento e que partimos do consenso do traballo en ese sentido. Mire, eu estou orgulloso de estar traballando neste momento, eu son de Compromiso por Galicia, orgullosísimo neste momento de estar traballando con concelleiros do BNG, que é un partido que me sinto ideolóxicamente moi próximo. Síntome encantado de traballar con a PAC, coa Marea, co que teño moitos puntos de coincidencia tamén, moitísimos. E síntome orgullosísimo de compartir co Partido Socialista Obrero Español esta folla de ruta en la línea. Orgullosísimo con todos eles. A parte do tema persoal, eu con que me identifico máis? Pois evidentemente con nacionalismo, eu síntome nacionalista, pero estas son cousas absolutamente diferentes, aseguro que o meu futuro vai ir por aí tamén, non? Escoitaba declaracións de Rafael Hernando, que sen dúbida é un exemplo para a política, estes días en Madrid pedindo aos grupos da oposición responsabilidade para aprobar un orzamento tan necesario porque España lo necesita. Bueno, este preboste, no mellor dos sentidos da política, no mellor dos sentidos, portavoz do Partido Popular, eu creo que decía a verdade, non? Eu non sei que pasaría se eu estivese facendo política en Madrid e fose do Partido Popular e pedise o partido co que eu me sinto máis identificado en todo o conxunto do Estado español é o PNV. Creo que van a pactar con vostedes os orzamentos, parece ser, en un exercicio de responsabilidade e inteligencia política porque para Euskadi levan moito. Quero decir que eu sempre estaría seguramente en posturas de chegar a consensos e intentar sacar orzamentos adiante, cousa que vostedes anuncian que non van a facer, perdón. Non levamos antes un orzamento, entre outras cuestións, porque o dixo aquí a propia intervención no seu momento, porque non teñamos pechada a liquidación. E si é certo que hai 2 meses o equipo que designou o goberno se intentou negociar con vostedes, intentou negociar diferentes fórmulas, non os vou a contar aquí porque eu creo que iso debe quedar internamente na negociación, pero diferentes fórmulas posibles de pactos, e non quixeron, é lexítimo, pero ofrecímoslle diferentes fórmulas posibles de pactos, e non quixeron, non? Tamén é certo que tiñamos un orzamento pechado e que dun día para outro, e respetando absolutamente os técnicos desta casa, se nos dixo que tiñamos, ao mellor, estábamos excedidos en regla de gasto, bastante, e que tiñamos que volver a empezar en moitas partidas. Por iso, o porqué de algunhas cousas, José Antonio. E eu creo que está aquí a interventora que non vai negar que o que estou dicindo é absolutamente certo. Por iso, ao mellor non se correspondía ao 100% o borrador anterior co outro, porque de un día para outro dísenos que a regla de gasto podía ser non cumplir e que teñamos que reordenar outra vez as partidas, por certo, para a nosa desesperación. É o meu cabreo persoal, quero que quede claro. No tema de os números de concellos, se está saneado ou non, hombre, eu basicamente son empresario. En este momento da miña vida son político, pero intento defender tamén o que é a xestión, e por moito que evidentemente tamén axuda a legislación e a normativa. Se cando entramos no Concello e había 5,4 de débeda e había 4 na caixa,
e hai varias actas no pleno no que vostede decía que eso era en calquera empresa que era unha maravilla e que é unha situación saneada, en este momento que van a quedar 2,7 de débeda e 6 en caixa, eu creo que algúns se nos podía propoñer a este goberno para os premios Nobel de Economía, evidentemente, non? Digo, utilizando a regla de 3 que vostedes mesmos estableceron. Si con 5,4 e 4 en caixa era unha maravilla, imagínense con 2,7 e 6. Entón, xa, eu non son Stiglitz precisamente en ese caso, pero é absolutamente... Que? Pero é absolutamente así. Despois, como saben vostedes, eu polo rural non é que ande de vez en cando, ando absolutamente todos os días e escoito moitas cousas. E me chegan moitas cousas das que presuntamente vostedes din deste goberno. Onte mesmo en Cercio. Tamén me comentaban o por que estaban feitas algunha pista, por que non, por que decían que estaba feita, por que non. Bueno, onte mesmo en Cercio. A que está baixando do 4 Camiños, non sei se te suena Paz, a pista que está baixando do 4 Camiños. A ver se a mellor se faz un exercicio de memoria do que dixeches ou non sobre esa pista do que facía o goberno. Pero, bueno, entendo que é xogo político, non lle dou máis importancia. Vale, gracias. Gracias pola súa aportación a este pleno. Quero decir que bueno, que eu entendo o xogo político e iso, o respecto de todos xogamos a eso tamén, non lle dou máis importancia. Con respecto a partidas concretas como é a partida da AED, eu insistir que este goberno chegou a acordo con, en concreto eu, co presidente da AED de levar esa cantidad directamente a outra modificación de crédito que necesitan, son 60.000 euros que entendo que antes ou despois van a ter, ese é o noso compromiso e que imos cumplir como ten que ser. En este momento está rematado algún proxecto máis que queremos, onde non sabemos canto vale, pero si está feito polo técnico Pepe Varela como é o alcantarillado de Ateán dentro de Botos e vai iniciar, despois rematado de Zobra, vai iniciar o de Cadrón xa, en cumplimento dos acordos plenarios e bueno, decir que cando se fala aquí con unha certa perversidade de que decíamos de 1 millón de euros, nas actas do pleno queda claro que non o dixo o goberno, sino os departamentos económicos desta casa, e o que sí está nas actas do pleno, podemos revisar que isto o dixen eu, pero refrendado polos departamentos económicos da casa, non o soquei eu porque sí, é dicir, os técnicos nos din que poderíase dar esa circunstancia, non é que o alcalde ou ninguén do goberno se levantase un día e dixera 1 millón, non. É refrendado, como dixeron no pleno, por técnicos da casa. Entón podemos seguir dicindo perversamente dixeron 1 millón, eso non se vai cumplir e tal. O que sí é certo que en este orzamento van centos de miles de euros, non sei cantos son, 200.000 euros, para regularizar os trienios dos traballadores. Isto non o discute ninguén. É absolutamente así. E que no futuro, como dixo moi ben o tenente alcalde, non sei se foi Paco ou o tenente alcalde, estamos intentando chegar a acordos con sindicatos e traballadores, as cousas creo que van ben encamiñadas, para que as cantidades de regularización sexan asumibles económicamente polo Concello e non afoguen. Hai a mellor das vontades tamén pola outra parte, teño que decilo. Pero teño que decir que, como saben vostedes, e outro día o nixo no patronato, recoñecendo o traballo que se fixo de facer conservatorios, dicimos, señor Crespo, que aquelo antes era un eiral, que se fixo moito traballo. Efectivamente, así. Pero estamos falando de temas de traballadores. Hai unha situación de irregularidade dita pola, digamos, pola administración que se corresponde coa xestión que fixeron vostedes dos traballadores e que van que ter que pagar o pobo de Lalín e xestionar este goberno. Pero isto non é discutible, di que dende o ano 93, estou falando de memoria, creo que dende o ano 93 hai traballadores, moitos, en situación irregular en este Concello e iso culpa deste goberno non é. Ora, quen o ten que solucionar económicamente e administrativamente, sen dúbida, é este goberno. Entón, teremos que asumir a culpa do que temos, pero do que non temos, pois evidentemente eu creo que non temos que asumir ningún tipo de culpa. E despois, xa para rematar, que ven que son breve, en canto a relacións co partido da oposición, co Partido Popular, bueno, entendo que hai tensións, ás veces tal. Mire, eu teño un problema de insomnio, eu durmo moi pouco, algún aquí o sabe, durmo fatal e durmo moi pouco hai moitos anos. Ahora pola noite se me deu por ver por YouTube plenos de outros concellos, algúns que teño amigos, Ortigueira, algún máis e tal, e a verdade é que os líos presuntos que hai aquí comparado co que hai na media de outros lugares eu creo que non é excesivo. En ese sentido, pois eu creo que, aínda que haxa tensións, temos que seguir en ese sentido para ese pobo de Lalín, porque vexo cousas que pasan en outros lados e a verdade é que alucino, a veces alucino. E eu insisto en mostrarlles como alcalde isto en este caso,
non sei se lles interesa moito que yo diga ou non, a pesar de que leo cousas que me molestan profundamente cando se falan de cuestións que afectan ao persoal, manifestarlles o meu respeto ao seu traballo, o meu respeto porque representan a miles de lalinenses, e ainda que ás veces eu me pode equivocar, eu o primeiro, e insisto en pedir disculpas ás veces que lles pudese molestar a miña atitude, dicir que teñen o meu respeto e que espero que no futuro podamos colaborar en temas máis puntuais polo ben dos veciños. De acordo? E con isto remato e que procedemos á votación. Votos a favor dos orzamentos, Grupo de Goberno, votos en contra, oposición. Quedan rexeitados os orzamentos, falaremos próximamente. Moitas gracias a todos.